Moi bo día a todos e a todas. Damos a benvida a este pleno ordinario correspondente ao mes de abril e comenzamos saudando a todos os membros da corporación, ao señor secretario, ao señor interventor, personal municipal que nos acompaña e todos aqueles que nos siguen a través do streaming. Comenzamos coa parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Comunicacións da Alcaldía. Ben, imos comenzar este pleno, igual que os plenos ordinarios, dende o 14 de setembro de 2015, guardando tantos minutos de silencio como mulleres foran asasinadas polo machismo dende o anterior pleno. Decir que no ano 2026 son xa 14 as mulleres asasinadas no que vai de ano. E o número de menores asasinados en 2026 ascende a 3. Dende o pasado pleno do mes de marzo confirmáronse 4 mulleres e un menor asasinados. O 10 de marzo, Dolores, de apelidos non coñecidos, de 58 anos en Burgos. O 14 de marzo, Mercedes, de apelidos non coñecidos, de 64 anos en Cantabria. O 17 de xaneiro, María Paloma B.S., de 53 anos en Huesca. O 20 de marzo, un menor de identidade non coñecida de 3 anos en Alacante. E o 21 de marzo, Silvia, de apelidos non coñecidos, de 49 anos en Zaragoza, quen deixa unha filla menor de idade. Así que solicito a todos os presentes que nos poñamos en pé.
Moitas grazas. Ben, dentro das comunicacións de alcaldía temos dúas declaracións institucionais ás que vou a dar lectura. A primeira é polo Día Internacional do Pobo Xitano, celebrado o 8 de abril, unha celebración que conmemora o primeiro Congreso Mundial Xitano celebrado en Londres en 1971, no que se adoptaron os símbolos propios do pobo xitano, a bandeira azul e verde cunha roda vermella e o himno Yelem. En España, Yelem, Yelem. En España foi en 2018 a pedimento do Congreso dos Deputados cando tivo lugar o recoñecemento do 8 de abril como Día do Pobo Xitano, así como o uso da bandeira e o himno xitanos. O 8 de abril é o momento de reiterar o noso compromiso como institución, como sociedade, como país, coa plena igualdade dos xitanos e as xitanas. Igualdade desde o recoñecemento da diversidade e do valor e a riqueza que achega ao pobo xitano, que forma parte da nosa historia e a nosa cultura compartidas. É importante reiterar este compromiso tras un ano de homenaxes e celebracións 2025 declarado Ano do Pobo Xitano con motivo da celebración do 600 aniversario da chegada do pobo xitano á Península Ibérica. Unha celebración que serviu sen dúbida para coñecer mellor ao pobo xitano e lembrar a súa contribución histórica, social e cultural á construción da identidade colectiva do noso país, sen esquecer un pasado de rexeitamento e discriminación que marcou a historia dos xitanos e as xitanas. Unha vez finalizado este aniversario, as institucións debemos reiterar o noso compromiso este 8 de abril para abordar os grandes retos que afectan ao pobo xitano, as desigualdades históricas que limitan o progreso, a promoción e a igualdade das persoas xitanas. A pobreza, o fracaso escolar, a desigualdade no emprego, a segregación escolar ou a segregación residencial combátense con vontade política, políticas públicas e investimentos adecuados. Debemos ir máis aló das declaracións institucionais e comprometernos a garantir dereitos. 600 anos de historia compartida e, con todo, o pobo xitano segue sendo un gran descoñecido para o conxunto da sociedade. É nese descoñecemento no que se basean os prexuízos, o rexeitamento e a discriminación. Debemos avanzar no coñecemento e recoñecemento do pobo xitano. Este 8 de abril, unha celebración a que cada vez máis institucións e persoas se suman ano a ano, honramos a memoria do pobo xitano e comprometémonos cunha sociedade xusta, baseada nos dereitos e as liberdades, nos valores democráticos, na igualdade de oportunidades e na cohesión social, na que non poden quedar fora os xitanos e as xitanas. Vivimos nun contexto de dificultades e incerteza, pero que non pode supoñer un paso atrás nos avances que demos na garantía de dereitos e oportunidades para o pobo xitano. Esta conmemoración do 8 de abril debe traducirse tamén en medidas concretas para reducir a desigualdade, loitar contra a discriminación e o anti-xitanismo e avanzar en dereitos, cidadanía e recoñecemento do pobo xitano. É un día de celebración e unha oportunidade para coñecer mellor ao pobo xitano. Feliz 8 de abril. A seguinte declaración é unha declaración acordada por unanimidade de todos os grupos da Federación Española de Municipios e Provincias, tamén pola Fundación ACS e por CERMI, o Comité Español de Representantes con Persoas con Discapacidade. Declaración de Córdoba polas ciudades universalmente accesibles. Nosotras e nosoutros, representantes dos gobernos locais e rexionais, institucións públicas, sociedade civil, organizacións de persoas con discapacidade e cidadanía reunidos na cidade de Córdoba, declaramos o noso firme compromiso coa construción e o sostemento de cidades universalmente accesibles. A accesibilidade universal é a condición que deben cumprir as contornas urbanas, procesos, ben, produtos, servizos, obxetos e dispositivos para que todas as persoas poidan utilizalos e comprendelos de maneira máis segura, cómoda e autónoma posible. Sen accesibilidade non hai igualdade, plena cidadanía, nin exercicio efectivo dos dereitos humanos. Lembramos que a accesibilidade é un dereito recoñecido na Convención das Nacións Unidas sobre os dereitos das persoas con discapacidade, en leis estatais, autonómicas e disposicións locais. É unha obriga para os Estados e as administracións públicas.
A súa garantía é indispensable para a vida independente, a participación plena na sociedade e a igualdade de oportunidades das persoas con discapacidade, así como para o benestar de todas as persoas, incluídas as persoas maiores, a infancia, quen vive en zonas rurais ou quen enfronta situacións transitorias de mobilidade reducida. O deseño universal debe guiar a creación de contornas urbanas, produtos e servizos e evitar a necesidade de adaptacións posteriores. Cando todo o que nos rodea é accesible dende a orixe, aseguramos que todas as persoas gocen dos seus dereitos e participen en igualdade de condicións na vida social, cultural, económica e política das nosas sociedades. A verdadeira calidade de vida pasa por asegurar a autonomía persoal. Só se consegue un maior grao da segunda, as persoas con discapacidade, se consegue un maior grao da segunda, as persoas con discapacidade poderán aspirar á primeira. É responsabilidade de todas as administracións públicas conseguiren que isto sexa así, empezando polo acceso aos servizos públicos que deberán selo para toda a cidadanía, independentemente das súas condicións persoais. Neste sentido, as cidades hoxe aquí representadas dan mostra de que iso é posible. As cidades e municipios teñen un papel central na transformación cara a contornas inclusivas. Para iso deben garantir a accesibilidade na contorna urbana e construída, rúas, prazas, edificios públicos, vivendas, espazos verdes, sinalización e parques infantís. Asegurar un transporte público e mobilidade urbana sostibles, inclusivos e accesibles. Promover a accesibilidade digital e comunicacional e garantir que haxa webs, aplicacións, información e sistemas de orientación comprensibles para todas as persoas. Incorporar a participación activa das persoas con discapacidade na planificación, o deseño, a supervisión e a avaliación de políticas públicas. Adoptar normas e estándares comuns aliñados coa legislación nacional e europea. Impulsar a educación, sensibilización e formación en accesibilidade dos profesionais e responsables públicos e da cidadanía. E fomentar a innovación tecnolóxica inclusiva que ofreza solucións universalmente accesibles desde o inicio. Conscientes de que unha cidade accesible, unha cidade máis xusta, democrática e habitable, comprometémonos a facermos da accesibilidade universal un criterio transversal das políticas públicas locais. Asegurar recursos e financiamento para garantir avances reais e medibles. Incorporar a perspectiva de xénero, o ciclo vital e a diversidade en todas as accións de accesibilidade. Promover a cooperación entre cidades, o intercambio de boas prácticas e a participación activa en redes europeas e internacionais, e establecer mecanismos de avaliación, seguimento e rendición de contas que midan o impacto destas políticas. Chamamos a todas as cidades, gobernos, institucións e a cidadanía a que se sumen a esta visión compartida. Unha sociedade inclusiva só será posible na medida en que as nosas cidades o sexan universalmente e lles garantan a todas as persoas, en excepción, o pleno gozo dos seus dereitos e liberdades e a igualdade de oportunidades. Ben, neste punto tamén está a aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria de 15 de xaneiro de 2026, a que non constan alegacións e, polo tanto, entendemos aprobada. Consellería de Economía e Planificación, asunto número 2, señor secretario. Asunto número 2, aprobación do recoñecemento da compatibilidade para o exercicio dunha actividade privada presentada por un funcionario municipal. De conformidade co resolto na Comisión de Portavoces, non se procederá a debate deste asunto. Ben, pois como en todos os casos nos que o que se trae a solicitude dun funcionario para desenvolver actividades de carácter privado compatibles coa horario e actividade pública, o acordo a acceder ao recoñecemento da compatibilidade solicitada polo funcionario que consta no expediente e os distintos puntos que aparecen aquí, como saben, por protección de datos, aínda que o expediente está a disposición de toda a corporación, non facilitamos máis datos que os necesarios para a aprobación deste asunto. Votos a favor do mesmo? Grazas. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Queda aprobado. Asunto número 3, señor secretario. Aprobación inicial da modificación puntual número 27 do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Coruña no ámbito do polígono M22 Parque do Agra, que require maioría absoluta legal.
Ben, as facultades conferidas pola Lei de Bases de Réxime Local e demais normativa de aplicación, a Presidencia retira este punto da orde do día, se deixa para o pleno do mes de maio, toda vez que o Goberno Municipal e o Grupo Municipal do BNG veñen de acordar crear unha mesa específica de traballo para a tramitación da aprobación inicial da modificación puntual do Pexón, co obxecto de ordenar o Parque do Agra, o polígono M22, para a execución da sentenza 620/2015 e darlle efectividade ao convenio asinado entre o Concello e Dricar de Inversiones SL. A mesa de traballo facilitará a participación da veciñanza a través das entidades veciñais representativas da Agra do Orzán, co obxecto de compartir con eles o cambio na planificación urbana deste ámbito. Estes traballos desenvolveránse durante o mes de abril para abordar a tramitación da aprobación inicial da modificación puntual do Pexón no vindeiro pleno ordinario de marzo. Pasamos xa, señor secretario, ao asunto número 4. Asunto número 4, desestimación da alegación presentada fora de prazo e aprobación definitiva da Ordenanza Municipal Reguladora do Servizo de Axuda no Fogar do Concello da Coruña. Ben, ten a palabra en primeiro lugar a Concelleira de Benestar Social, señora Canosa, e despois hai un único turno de debate de 4 minutos por grupo. Este asunto require maioría simple para a súa aprobación. Ten vostede a palabra, señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas, compañeiros, compañeiras de corporación. Tamén bo día ás persoas que nos escoitan desde o streaming, especialmente as compañeiras da Concellería. Traemos hoxe a este pleno o asunto 4 que figura na orde do día, desestimación da alegación presentada fora de prazo e aprobación definitiva da Ordenanza Municipal Reguladora do Servizo de Axuda no Fogar do Concello da Coruña. Como saben, esta ordenanza xa foi debatida en profundidade e aprobada inicialmente na sesión plenaria do día 15 de xaneiro de 2026. É importante lembrar que se trata dunha actualización integral da regulación municipal do Servizo de Axuda no Fogar. A nova ordenanza clarifica as modalidades do servizo e as vías de acceso, distingue entre SAF dependencia, SAF básico ou de libre concorrencia e a modalidade de urxencia social, actualiza as intensidades da atención en consonancia coa normativa vixente, reforza os dereitos das persoas usuarias e a calidade da prestación, adapta o sistema de copagamento e a capacidade económica seguindo as directrices autonómicas e ordena con máis claridade os procedementos de solicitude, valoración, concesión, seguimento, suspensión e extinción do servizo. En definitiva, esta ordenanza dota o SAF dun marco máis claro, máis moderno e máis seguro tanto para as persoas usuarias como para o propio Concello. Pero teño que dicir que esta modificación non nace dunha iniciativa illada do Goberno Municipal, senón da necesidade de adaptar a regulación municipal do SAF á normativa autonómica, especificamente os decretos 99/2012 e 149/2013. Existe, ademais, unha exixencia reiterada por parte da Xunta de Galicia instando o Concello a adaptar a actual ordenanza e a regularizar a aplicación do copagamento conforme ao seu marco normativo e así está a documentación incorporada no expediente. Polo tanto, e tal e como recolle o propio informe elaborado pola área de Benestar, esa adaptación da ordenanza constitúe unha obriga legal reforzada polos requerimentos reiterados da Xunta de Galicia. Despois da aprobación inicial plenaria do día 15 de xaneiro deste ano, estableceuse un trámite de información pública e audiencia ás persoas interesadas. Ese trámite publicouse no Boletín Oficial da Provincia o 22 de xaneiro, abríndose un prazo de 30 días hábiles que rematou o 6 de marzo. Días despois, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta unha alegación, concretamente o día 11 de marzo, polo que, desde un punto de vista estrictamente xurídico, estamos ante unha alegación extemporánea. Así, o recollen con claridade o informe proposta do Servizo de Benestar
e o informe da Secretaría Xeral do Pleno. Desde esa posición e sen renunciar a claridade sobre a extemporaneidade da alegación, este Goberno entende que o correcto é traer ao Pleno o contido do escrito presentado, xa que a alegación formulada polo Grupo Popular non se limita a unha cuestión formal, senón que se abordan aspectos como a información que debe recibir a persoa usuaria, o equilibrio entre deberes e garantías na prestación do servizo, a dotación e coordinación do personal técnico e tamén a regulación da capacidade económica e do copagamento, cuestións que merecen ser debatidas. Facémolo, polo tanto, por responsabilidade institucional, polo respeto ao debate e tamén porque queremos que a discusión se produza precisamente sobre o fondo das cuestións formuladas. Entendemos, ademais, que o Grupo Popular presenta estas alegacións coa vontade de poñer en riba da mesa cuestións que consideran relevantes para a mellora do servizo. E teño que dicir que, lido o escrito, hai reflexións e preocupacións que mesmo poden ser compartidas por esta concelleira e por este Goberno no plano político e mesmo no plano da preocupación social. Pero unha cousa é recoñecer que existen debates de fondo sobre o SAF e outra moi distinta é negar a necesidade dunha ordenanza, e o Grupo Popular xa o fixo votando en contra deste texto no pleno inicial. Contextualizada a situación en ese marco, traemos este asunto, polo tanto, a pleno e nada máis pola miña parte nesta primeira intervención. Moitas grazas, señora Canosa. Comezamos o turno de debate de 4 minutos. Polo Grupo Municipal do BNG, señor Soto, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Quería comezar como adoitamos facer por saudar as persoas que nos seguen tanto presencialmente como en streaming, aos compañeros e compañeras de corporación, o funcionariado persoal laboral deste Concello que hoxe nos acompaña. Ben, nós estamos a favor de admitir a trámite as emendas. Consideramos que se os prazos non están claros hai que favorecer sempre a posibilidade de impugnar. Agora ben, antes de comentar o contido, queremos que é necesario explicar como funciona o Servizo de Axuda no Fogar. Este servizo está pensado para atención a persoas dependentes e ben formulado permitiría aumentar a autonomía das súas beneficiarias e dos seus beneficiarios. Como todo servizo social, o seu financiamento, execución e competencia autonómica, pero con certas peculiaridades. Por unha banda, a Administración Xeral do Estado debe financiar parte dos gastos e o certo é que non o está facendo. Por outra banda, son os concellos en Galiza que prestan este servizo e isto fíxose así porque no seu día esta solución permitiu unha implantación rápida xa que a Xunta carecía dos medios materiais persoais para poder impulsar o servizo. Pero os concellos non deben en ningún caso asumir o financiamento deste servizo, como pretende a Xunta. Non deben facelo porque non teñen a competencia para facelo. E como non teñen a competencia para facelo, tampouco teñen a solvencia, a capacidade financeira para facelo. Así, o que consegue a Xunta trasladando o financiamento do servizo de axuda no fogar aos concellos é asfixialos economicamente e que non teñan diñeiro, en moitos casos, para facer fronte a outros gastos que sí son da súa competencia. Esta situación é indesexable e para nós este servizo debería financiarse e prestarse a través dun servizo galego da dependencia, un servizo composto por persoal funcionario ou laboral dependente sempre da Xunta de Galiza, con medios materiais e económicos suficientes. Pero para iso faría falla ambición, unha ambición da que o PP en Galiza carece. En troques diso, o PP presenta unhas emendas á ordenanza do SAF da Coruña. Do contido das emendas, simplemente resumiremos. O PP quere amosar na oposición a sensibilidade que non ten no goberno. O PP da Coruña debería presentar estas emendas non nos órganos do pleno, senón nos órganos internos do seu partido para que o PP de Galiza tomase as rendas do asunto. Así, se o PP está a favor da progresividade e dicir de quen pague máis, quen máis ten e menos, quen menos ten, debe poñelo en práctica permitindo na regulación da Xunta. Que é o que temos aquí? Pois que as propostas para que a ordenanza do SAF regulase unhas taxas máis xustas foron tiradas por terra, non polo goberno do PSOE, non pola maioría progresista do Pleno, senón pola legislación da Xunta e pola Inspección de Servizos Sociais do señor Rueda. Sabémolo porque nós tamén propuxemos medidas, unha serie de medidas moito máis ambiciosas, por certo, que as que trae hoxe o Partido Popular, e ese foi o problema con que nos atopamos.
Nos propuxemos máis progresividade. Mirade, hai unha parte fundamental desta ordenanza, que é cando se regula o copago. No copago, sempre que hai progresividade, temos que diferenciar entre diversos tramos de renda e a partir de aí establecer unha cantidade de pagamento. Cantos máis tramos haxa e canto menor sexa o salto entre tramos, máis progresivo van ser esas taxas. Iso foi o que nós propuxemos. Propuxemos un maior umbral de exención, propuxemos tamén un aumento máis moderado das contías e propuxemos máis tramos. E isto non foi nada disto, foi posible por causa da Inspección de Servizos Sociais da Xunta. Tamén propuxemos unha rebaixa no custo dos servizos auxiliares que tampouco foi posible pola mesma razón. O PP, nas súas alegacións, non aborda iso, non propón iso, que sería, como digo, o máis xusto, senón que o que propón é non computar a renda da unidade familiar. Isto, como ben saben, só soluciona algúns problemas, pero segue sen ser xusto, porque deixa moitos problemas sen abordar. E, evidentemente, se paga o mesmo unha familia onde ingresan diñeiro 4 persoas, que o mesmo que unha familia na que só ingresa diñeiro unha persoa, iso segue sendo injusto. Ademais, esa solución, dende o noso punto de vista, non garante, mellorito bota por terra totalmente, a seguridade xurídica mínima que debería ter unha... Vou rematando. Estas alegacións do PP, en fin, son tomarlle pelo a xente. Se de verdade queren vostedes que o servizo de axuda no fogar sexa máis xusto e pague máis que máis ten e menos que menos ten, teñan vostedes a valentía de afrontarse cos seus compañeros da Xunta, que son os responsables desta situación actual injusta. Nós, evidentemente, aspirábamos e aspiramos a outra ordenanza, unha ordenanza que se nos permita redactar con maior autonomía, que nos permita impoñer prezos públicos máis con garantías para algo que esquece por completo. Moitas grazas. Turno para o Partido Popular, señora López. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Traenos aquí a votación a aprobación dunha ordenanza de regulación do servizo de axuda no fogar, un servizo fundamental para que persoas en situación de dependencia, persoas maiores ou persoas con discapacidade poidan continuar vivindo nos seus domicilios con dignidade e autonomía. E, por tanto, un servicio que ten que ser regulado dende a responsabilidade, dende o compromiso político. Nos traemos aquí alegacións constructivas que xa no que ven sendo unha sorte de tradición vostedes desestimaron na súa totalidade. E, por certo, onde estaba neste asunto o BNG? Nin estaba, nin se lle esperaba. Na alegación número 1, o usuario, nos dicimos que o usuario deberá comprender e estar perfectamente informado do plan de atención individual, dos dereitos, dos deberes e obrigas, das causas de suspensión e da modificación do servizo. Vostedes responden que existe xa esa obriga, a obriga de facilitarlle unha copia do seu plan de atención e tamén unha copia da ordenanza municipal, preferiblemente por medios telemáticos. Nos consideramos que iso non é suficiente. Hai que dar unha información clara, hai que dar unha información comprensible e suficiente, e sempre nunha linguaxe accesible, unha linguaxe que se adapta ás características individuais, culturais e cognitivas de cada persoa para garantir a transparencia, os dereitos e a autonomía dos usuarios a decidir sobre o seu propio coidado. Na alegación número 2, nos senalamos que aínda que a ordenanza regula con detalle as obrigas das persoas usuarias, non se incorporan garantías equivalentes respecto á prestación efectiva do servizo. Vostedes respostan que a esta alegación, vostedes dan unha resposta realmente inconclusa, que únicamente fai referencia ás horas de prestación do servicio. Miren, nos imos moito máis aló. Nos falamos de que fronte aos deberes e as obrigas que teñen os usuarios do SAF que deben de cumplir religiosamente se non queren que se suspenda o servizo, isto non lles garante en absoluto a calidade na prestación do servicio, porque existen unha serie de regras que se siguen a incumprir de xeito flagrante. E vou mencionar algúns incumprimentos. Non se presta unha formación axeitada ás traballadoras, non se respectan os horarios das quendas, non se aportan as axudas técnicas necesarias, non existe un rexistro de incidencias, nos cambios de horario non prima a vontade da persoa, falla a comunicación aos usuarios e ás familias do proxecto de intervención individual e das modificacións deste proxecto. E, ao final, sitúase ao usuario nunha clara posición de indefensión, unha clara posición de indefensión que a ordenanza non aborda en absoluto.
Na nosa terceira alegación falamos de que existen dificultades estruturais para cubrir todas as horas autorizadas debido á insuficiencia de persoal de coordinación disponible. E vostedes respostan que a ordenanza reproduce o mínimo autonómico exixible. Miren, eso é certo, pero que a coordinación neste momento non se pode permitir cinguirse solamente ao mínimo exixible, porque existen graves problemas de coordinación, de supervisión e de xestión que fan que o 12% das horas que financia a Xunta non sexan empregadas, sexan desperdiciadas, que fan que só sexan atendidas o 30% das persoas que solicitan este servicio, situando a cidade da Coruña como un dos peores concellos a respecto deste asunto, que fan que haxa unha lista de agarda de preto de 1.200 persoas. E vostedes, no xornal A Opinión, a 21 de marzo, dicían, cito textualmente, el Ayuntamiento asegura adoptar medidas de mejora organizativas para optimizar la ejecución de las horas disponibles y reducir los tiempos de incorporación. Eu pregúntolle, señora Canosa, que medidas organizativas reflicte esta ordenanza, porque non aparecen por ningures. E a última alegación que presentamos, nela falamos de que preocupa que por primeira vez se modifique o cálculo da capacidade económica. A esta alegación, vostedes respostan que para o SAF de libre concorrencia a determinación da capacidade económica ven recollida no artigo 60 do Decreto 99 de 2012. Pero, como vostedes comprenderán, esta actualización faise no peor dos momentos, nun momento de crise económica, de suba de prezos, cun perfil socioeconómico dos usuarios onde a maioría teñen máis de 80 anos, con pensións medias na mellor parte dos casos. Vai afectar a súa decisión a 600 familias. Semella que vostedes queren que sexan os usuarios de SAF o que axuden a tapar o enorme burato económico que vimos de saber que ten o Concello. Nos abogamos por unha avaliación da capacidade económica máis personalizada, que non entre en conflito co artigo que vostedes mencionan, máis flexible, axustada ás necesidades do usuario, como en Vigo ou en Ourense. Vostedes, estando en vigor o decreto 2012, exixíanlle do Partido Popular. Moitas grazas, señora López. Rematou o seu turno. Señora Canosa, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, grazas, señor Soto, señora López. Vou a entrar especificamente no contido. En relación á primeira alegación que fan, relativa ao artigo 10, di que a persoa usuaria debería estar perfectamente informada non só do seu plan de atención individual, senón tamén dos seus deberes e obrigas e das causas de suspensión, modificación ou extinción do servizo, pero que esa crítica non identifica ningún valeiro real da ordenanza. Esa información, como ben vostede dicía, está recollida no artigo 10.10, que garante a copia do plan de atención individual e do acordo de prestación, e no artigo 22.4, que establece que ao inicio do servizo se poñerá a disposición das persoas usuarias a ordenanza e o documento coas tarefas a desenvolver no domicilio. E non só as persoas teñen esa información a través de algo telemático, señora López, tamén as traballadoras sociais explican ese plan de intervención. Polo tanto, aquí non hai ningunha insuficiencia xurídica no texto. En segundo lugar, respecto á alegación relativa ao artigo 13, nos o que percibimos foi certa confusión, xa que o artigo 13 regula as formas de prestación do servizo, non os deberes das persoas usuarias. A alegación fala dun suposto desequilibrio entre deberes e garantías, pero a cobertura das horas e a intensidade do servizo están reguladas no artigo 23 e a dotación mínima de persoal no artigo 14. Polo tanto, aquí non hai un fallo ou unha falla normativa, pode ser unha discrepancia política. En terceiro lugar, sobre o artigo 14, a ratio de persoal coordinador, vostedes din expresamente que a ratio de persoal técnico encargado da coordinación non debería ser inferior a un profesional por cada 80 persoas. Me parece ben que vostede recoñeceu que isto non é algo que nos inventemos, senón que reproduce a normativa autonómica.
Cando o Partido Popular cuestiona ese punto, evidentemente está cuestionando o mínimo fixado pola Xunta, pero que ademais este goberno leva máis de 3 anos superando eses mínimos. O que o PP di votar en falta é que a ratio é 1 cada 80 e nós estamos executando, non diga que non, estamos executando ese servizo cunha ratio máis próxima a 1 cada 65. E isto é así. Isto é así, e non se regula nunha ordenanza, senón eso é melloras a través dos contratos, que mezclou aí varias cousas, como a formación das traballadoras, que tamén estará recollido no contrato do Servizo de Axuda no Fogar, por certo. E o punto central, que seguramente é o que mellor define a súa contradición, a contradición do Partido Popular, e que xa poñía en riba da mesa o señor Soto, son os artigos 25 e 26, o que fai referencia á capacidade económica, a unidade de convivencia e o patrimonio de copagamento. A alegación presentada di que lles preocupa, por primeira vez, que se adapte o cálculo da capacidade económica aos criterios do artigo 60 do decreto 99/2012, ampliando as persoas computables á totalidade da unidade familiar e incorporando tamén o patrimonio. Engade, ademais, a crítica que a maior grau de dependencia, maior sexa esa porcentaxe de copago. Pois ben, no SAF de libre concorrencia, o que recolle a ordenanza, é literalmente o criterio do artigo 60 dese decreto. E no SAF dependencia, a capacidade económica non a calcula o Concello, ben determinada pola Administración autonómica e reflíctese no correspondente Plan Individual de Atención conforme o decreto 149/2013. Polo tanto, aquí estamos diante non estamos ante unha decisión discrecional do Concello, senón a traslación ao texto municipal do marco normativo autonómico aplicable. É curioso escoitar falar o Partido Popular de injustiza no sistema de copagamento. Como dixen na miña primeira intervención, podo compartir o malestar do Grupo Popular. A min tampouco me parece xusto que o sistema de dependencia, que é o que vostedes marcaron na Xunta de Galicia. Pero precisamente por iso convén dicir as cousas como son. Se consideran que ese modelo e remato, fai recaer máis esforzo económico sobre quen ten maior necesidade de apoio, entón están cuestionando o seu sistema da Xunta de Galicia. En definitiva, señora alcaldesa, remato, a proposta motivada que obra no expediente, o que corresponde hoxe aquí é desestimar a alegación presentada e aprobar definitivamente unha ordenanza necesaria, sólida e plenamente coherente coa adaptación normativa que este Concello, por certo, tiña pendente fai anos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Canosa. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto que require maioría simple para a súa aprobación. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobada. Asunto número 5, señor secretario. Aprobación definitiva da modificación do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os incendios forestais do Concello da Coruña. Ben, ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente, señora Neira, para a exposición inicial e despois haberá unha quenda de 3 minutos por grupo. Este asunto require maioría simple para a súa aprobación. Señora Neira, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues efectivamente traemos a la aprobación definitiva la modificación del Plan Municipal de Prevención y Defensa de los Incendios Forestales. Ustedes saben que se aprobó de manera provisional con el voto favorable tanto del Grupo del BNG como del Grupo del Partido Popular en el pasado pleno del 11 de diciembre. Lo hemos sometido, lógicamente, a los trámites administrativos pertinentes, en este caso la exposición pública de 30 días para la realización de alegaciones. No ha tenido ninguna alegación y ya contamos con el informe preceptivo de la Dirección Xeral competente en materia forestal. No voy a volver a hacer una intervención como hice explicando este plan en la aprobación inicial. Tienen ustedes la documentación, no ha habido ningún tipo de alegación, no hay, por tanto, ninguna modificación respecto del documento que se hizo en la aprobación inicial. Y, por lo tanto, hasta aquí lo que es mi intervención inicial en este turno. Moitas grazas,
Comeza o Bloque Nacionalista Galego o debate. Señor Jorquera, ten a palabra. Moitas grazas. Como xa fixemos na votación da aprobación inicial, a aprobación definitiva terá o noso voto favorável, porque ademais a esta proposta de modificación do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais non se presentaron alegacións. Con este plan modificado incrementanse as parcelas afectadas. Antes só se contemplaban 50 metros alrededor de solo urbano e solo rural urbanizável. Agora inclúense contornas de instalacións industriais, campings, gasoliñeiras, vertedoiros, parques e calquera edificación sita a menos de 400 metros do monte, e vivendas illadas en solo rústico cunha franxa de seguridade de 50 metros e a menos de 400 do monte. Alegámonos, ademais, de que se incluíse a San Pedro de Visma no listado anual de parroquias priorizadas, correxindo o feito de que no convenio de colaboración entre a Xunta de Galiza e SEAGA ficase inicialmente excluída. Mas dito isto, reitero algunhas consideracións que xa fixemos no debate da aprobación inicial. A loita contra os incendios forestais debe ser unha cuestión fundamental, como nos lo lembrou a catástrofe vivida o pasado verán, e nos lo volve lembrar que a comezos deste mes de abril xa se producisen incendios. A proliferación de incendios forestais ten moito a ver con políticas que provocan o abandono do campo, co fomento de monocultivos forestais, coa falla de políticas de prevención e con termos en Galiza uns servizos de loita contra o lume estacionais, infradotados e precarizados. Por iso, parécenos incrível que aínda non se aprobase o Pladiga de 2026 cando a Xunta tiña a obriga legal de aprobalo e publicalo antes do 31 de outubro de 2025. Pero o Concello tamén ten responsabilidades, algunhas da súa competencia e outras da súa incumbencia. Abonda con percorrer o noso ámbito urbano para ollar fincas cheas de maleza, montes en cuidar, plumachos e outras especies invasoras, para ollar núcleos do noso termo municipal case comestos polos eucaliptos e como hai espazos convertidos en vertedoiros incontrolados. Por iso creemos que o Concello debe ter unha actitude moito máis vixiante e activa no exercicio das súas competencias para corrixir estas situacións e tamén unha actitude moito máis proactiva para exixir da Xunta que cumpla coas súas obrigas. En calquera caso, votaremos a favor da aprobación definitiva do plan. Grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Amado. Buenos días a todos los presentes y a aquellas personas que nos siguen por streaming. Nos traen hoy aquí la aprobación definitiva del Plan Municipal de Incendios Forestales, una vez ha superado los trámites de audiencia pública. Tal y como hicimos en la aprobación inicial, donde avisamos de los distintos incendios que podían causarse por la acción del Gobierno municipal, hablaremos ahora de las tierras quemadas y difícil de regeneración que ha causado nuestra alcaldesa Inés Rey. Liderazgo interno quemado. Un líder quemado muestra fatiga extrema, irritabilidad, cinismo, desconexión emocional, toma de decisiones reactivas en lugar de estratégicas, lo que a menudo resulta en un equipo desgastado, desmotivado y con alta rotación. Suele delegar mal, evitar reuniones y enfocarse solo en sobrevivir al día a día. Esta descripción que nos da la psicología encaja perfectamente con su forma de gobernar, señora Rey. Esas continuas crisis de gobierno, esas remodelaciones de concejalías, esos ceses de asesores, ceses de funcionarios, no son otra cosa que un síntoma claro de su incapacidad para liderar un equipo. Ya lo ocurrió en el anterior periodo, pero en este mandato los síntomas se han agravado. En este momento está usted, señora Rey, más sola que cuando empezó de alcaldesa en nuestra ciudad. ¿Es culpa del mundo o es culpa de su modelo de dirigir a su equipo? Frases dirigidas a miembros de su equipo son ejemplos claros y rotundos de lo aquí denunciado. Abro comillas. Que se meta en la puta cabeza que quien lidera el partido de La Coruña soy yo. Cierro comillas. Abro comillas. Eres una vaga. Te la rascas a dos manos, tienes un sueldo en Nescafé. Cierro comillas. ¿Cree, oído lo anterior, señora Rey, que no es usted una líder quemada? Liderazgo externo quemado. Un ejemplo de liderazgo externo quemado se manifiesta cuando un líder carismático, proactivo y enfocado en el crecimiento se transforma, debido al estrés crónico, en un gestor defensivo, reactivo y desmotivado que afecta a la productividad de su equipo. Esta definición nos vuelve a dar en la diana de su forma de trabajar, señora Rey. Ha pasado de hablarnos de liderar una segunda transformación de la ciudad y del Mundial de Fútbol
a inaugurar un parque sin acabar en el Agra o a decirnos que podíamos hipotecar el futuro de la ciudad si fuésemos sede del Mundial. Hoy ya sabemos la situación económica en la que tenemos este ayuntamiento. Frases dirigidas a los ciudadanos son ejemplos claros y rotundos de lo aquí denunciado. Abro comillas. Quien tenga una vaca que compre un establo. Cierro comillas. Abro comillas. Ya sé que no es Central Park. No soy idiota. Cierro comillas. Abro comillas. A veces es mejor tener los pies en la tierra. Cierro comillas. ¿Cree oído lo anterior, señora Rey, que no es usted una alcaldesa quemada? Liderazgo institucional quemado. Las características claves de un líder institucional incluyen visión y planificación estratégica, integridad y ética, comunicación efectiva, empatía y gestión de personas, capacidad de resolución, delegación y empoderamiento, orientación a la mejora continua, carisma y entusiasmo. Moitas grazas, señora Amado. Turno para a concelleira de Medio Ambiente, señora Neira. Muchas gracias. Voy a contestar a lo que ha comentado el señor Jorquera en relación al tema de la aprobación definitiva de este plan. Efectivamente, ha habido, a lo largo de lo que ha sido entre la aprobación inicial y esta aprobación definitiva, se firma un nuevo convenio entre la Xunta de Galicia y SEAGA. En ese convenio, efectivamente, es la Xunta de Galicia quien excluye a San Pedro de Visma de lo que es una parroquia priorizada. La parroquia priorizada, como todos sabemos, lo que hace es que los propietarios de esas parcelas en Visma puedan contratar directamente, pues con SEAGA para hacer lo que serían esas tareas de desbroce a unos precios infinitamente más asequibles. Esa parroquia en este momento está excluida y desde el Ayuntamiento, desde la Concejalía de Medio Ambiente, se ha solicitado nuevamente a la Xunta de Galicia a través de la Dirección Xeral que efectivamente la vuelvan a incluir porque consideramos que cumple los parámetros y que no tiene ningún sentido, no ha cambiado absolutamente nada desde el año pasado, desde el plan anterior a lo que sería este nuevo plan. Yo les agradezco el apoyo en cuanto a la aprobación definitiva. Sabemos que efectivamente esto implica seguir trabajando en lo que sería esa tarea de prevención de nuestro término municipal y lo que les puedo decir es que después de esta aprobación definitiva desde la Concejalía de Medio Ambiente, de las 700 cartas que se envían el año pasado para requerir a los propietarios en cuanto a las tareas de limpieza y de desbroce, de prevención, por tanto, de incendios dentro de nuestro término municipal, pasaremos a 2.553, de las cuales 1.674, casi 1.700 cartas, implican que son nuevos propietarios afectados precisamente por esta ampliación en cuanto a los terrenos del plan de incendios. Yo creo que es un trabajo importante. Quiero agradecerle a mis compañeros, a los funcionarios del área de medio ambiente, el trabajo. Requerir no siempre es fácil. Estar constantemente tratando de contactar con los propietarios, sobre todo en determinados puntos, no es fácil. Y por el resto de las cuestiones que se plantean en relación al tema de los vertidos incontrolados, de determinadas cuestiones que afectan al ámbito medioambiental, yo lo único que puedo decir es en este salón de plenos es que se está haciendo todo lo que se puede con los medios de los que se disponen, que efectivamente no es fácil en muchas ocasiones la sanción y localizar a quienes infringen esa normativa y que rozan, no es una cuestión de carácter administrativo, es que en muchas ocasiones estamos hablando de delitos medioambientales, no es fácil identificarlos, pero cuando se ha conseguido, sí se ha hecho. Agradecerles, por tanto, el voto favorable a la aprobación definitiva de este plan y por mi parte nada más, muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Procedemos a votación deste asunto. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Último asunto da parte resolutiva é o asunto 6, señor secretario. Aprobación da adhesión do Concello da Coruña á Asociación Internacional Culture Action Europe que requiere maioría absoluta legal. Ben, pois neste punto haberá unha quenda de debate de 4 minutos por grupo. Toma a palabra en primeiro lugar o señor Castro, concelleiro de Cultura, para explicar o asunto. Moitas grazas, señora alcaldesa. Señores e señoras concelleiros e concelleiras, compañeros de corporación, hoxe traemos a este pleno unha decisión que define o modelo de cidade en canto á súa política cultural. Non estamos a falar simplemente dunha adhesión a unha entidade internacional, estamos a falar de como a Coruña decide situarse no mapa cultural europeo do século XXI.
Culturation Europe non é unha rede máis, é a meirande plataforma intersectorial da cultura en Europa. A voz e grupo de presión dos sectores e administracións culturais ante as institucións comunitarias. E é tamén un dos espazos onde se están a pensar e a construir as políticas culturais do presente e do futuro. E hoxe a Coruña decide estar aí, na lanza ponteira da vanguarda, tal e como esencialmente se define a nosa cidade. Como se dicía, tamén do referente plástico e teórico coruñés Raimundo Patiño, enterrado no noso cementerio de San Amaro. A Coruña decide ser a primeira cidade galega a incorporarse a esta rede, de situarse na vanguarda das cidades españolas que entenden que a cultura non pode quedar pechada nos límites territorial administrativos máis estreitos por miopía, senón que debe operar no nivel europeo, como cidade europea, como cidade significada, en diálogo permanente cos grandes retos contemporáneos que ten a cultura de hoxe e do futuro. Porque Europa hoxe está a falar da cultura como un dereito, como infraestructura base da democracia libre, aberta e inclusiva occidental, como motor de cohesión social, de sustentabilidade real e de innovación ampla e solidaria. E iso é exatamente o que recollen os propios fins desta rede, situar a cultura no centro das políticas públicas de Europa, promover a diversidade no seu sentido máis amplo e inclusivo e contribuir a sociedades máis xustas, máis sostibles, en definitiva tamén, no caso da nosa cidade, a unha Coruña mellor. A adhesión que hoxe defendemos forma parte dunha estrategia máis ampla, que é a da internacionalización da política cultural da cidade da Coruña. Unha estrategia planificada, responsable, máis ambiciosa e cunha avaliación permanente e o obxectivo de render contas e que busca consolidar a Coruña como cidade cultural atlántica de referencia, reforzando, neste caso, a súa capacidade de interlocución europea e captación de proxectos e financiamento internacional e tamén a súa proxección fundamentalmente do seu ecosistema cultural cara a Europa. Cara ao futuro, pois Europa, e hoxe máis que nunca, é futuro de esperanza. É unha liña onde habitar, onde a tradición e a modernidade conflúen, como diría o noso Isaac Díaz Pardo. Pero hai unha idea clave que quero suliñar. Esta adhesión non forma parte, digamos, dun fin en si mesmo. É o primeiro chanzo. O primeiro chanzo para que a Administración Cultural da cidade funcione como unha antena activa en Europa, capaz de detectar oportunidades para a nosa cidadanía creadora e que, efectivamente, traballa a diario a cotío para a nosa cultura. Para apoiar o noso ecosistema cultural único no Estado, para transferir coñecemento de alí para aquí e de Coruña para todo o continente e para activar as mellores políticas públicas culturais coruñesas, conectadas, neste caso, coas mellores prácticas europeas. É por iso que esta adhesión terá continuidade e nos vindeiros meses o obxectivo é traer a este pleno novas propostas de incorporación ás redes europeas estratégicas para mellorar a administración, a diplomacia cultural da cidade e tamén para apoiar proxectos estratégicos no caso dos museos científicos, dos museos históricos e, en definitiva, de todo o noso tecido cultural público e tamén privado, construindo unha nova arquitectura estable de conexión internacional ao servizo do sector cultural da cidade da Coruña. Porque o que está en xogo, neste caso, non é só a presenza institucional, o que está en xogo é a capacidade da Coruña para ofrecer as mellores políticas culturais, as mellores oportunidades para o seu tecido sociocultural e económico. Efectivamente, tamén para favorecer o acceso da cidadanía á cultura e tamén, como non pode ser de outro xeito, nunha cidade de vanguarda como a nosa, para ter maior capacidade de innovación e liderado cultural desde o noso Concello. Efectivamente, aspiramos a consolidarnos como referente estatal desde a responsabilidade, pero sen despreciar ningunha oportunidade. Porque temos a responsabilidade de exercer como coruñeses, pero tamén e fundamentalmente e sobre todo de ter presente
que somos galegos da Coruña e que temos unha responsabilidade tamén con o noso país. Poñer a cultura no centro das políticas é absolutamente esencial e facelo no marco europeo creo que é algo de responsabilidade, como decía. Sobre todo, efectivamente, coa crise de valores no respecto aos dereitos máis esenciais que estamos a vivir no mundo. Europa debe de convertirse, e para iso a cultura ten un papel absolutamente esencial, de novo na referencia da salvagarda dos dereitos máis elementais que construíron sociedades en pé de igualdade e xustas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Castro. Comezamos o debate. O Bloque Nacionalista Galego ten a palabra a señora Queixas. Grazas, alcaldesa, e moi bo día a todos e todas. O Goberno local solicita o apoio deste pleno para a adhesión do Concello a esta asociación internacional que ten como obxectivo situar a cultura no centro do debate público e da toma de decisións para construir sociedades sostíveis baseadas no respeto polos dereitos humanos e pola diversidade cultural identitaria. Desde o BNG, evidentemente, non podemos estar máis que de acordo con estes obxectivos. Están no noso ADN cultural e tamén están na base das propostas que traemos a este pleno. Como tamén están na base da nosa crítica ao xeito que ten este goberno local de entender a política cultural, desconectado da cultura de base, como vimos nos últimos meses co programa de Lecer, alleo á cultura creativa e aos creadores e creadoras máis próximos, insensível á participación verdadeiramente accesível da cultura no día a día, un goberno máis preocupado por alimentar un modelo distanciado das persoas que evita o diálogo, que ve a cultura como un produto de mercado centrado no monocultivo dos macroeventos, que discrimina a oferta cultural para públicos de primeira e de segunda, segundo a súa tarxeta bancaria, un goberno que actúa de forma irresponsável poñendo en risco mesmo a solvencia económica municipal, comprometendo actuacións de forma reiterada sen dispor de crédito, como temos evidenciado en diferentes ocasións desde o BNG. Infraestructuras culturais con severas deficiencias, ausencia de dirección en espazos culturais, desatención do referencial proxecto de bibliotecas municipais, un Consello Municipal de Cultura inoperante, ausencia de protagonismo das creadoras e creadores locais na programación anual, desleixo á hora de celebrar as datas propias da nosa identidade, da nosa cultura identitaria, como volvemos ver de novo este mesmo ano co Día de Rosalía, e renuncia ao cuidado do patrimonio cultural colectivo, como vemos en relación á Fundación Liseoane, á situación do cárcere ou aos murais de Urbano Lugrís da Rúa Olmos, que seguen nun proceso de decadencia absoluta e de perda irreparável. Esta non é a mellor carta de presentación dun goberno, nin diante da sociedade da Coruña, nin moito menos diante de calquera institución cultural europea. Sobre todo porque non é o espello da cultura que queremos, que facemos e que merecemos na Coruña. Por iso, as preguntas poden ser: está este goberno local verdadeiramente apegado á cultura da cidade? A realidade di que non. Está este goberno local cumprindo cos dereitos culturais? A realidade di que non. Vai mellorar a situación real e diaria da rede cultural da Coruña despois da adhesión a esta asociación europea? Pois permítanos certa desconfianza. Unha desconfianza que ven sustentada con argumentos nos antecedentes dos 7 anos de modelo cultural deste goberno presidido pola alcaldesa Inés Rei. Por lo tanto, esta proposta máis ben nos parece unha cortina de fume para tapar unha realidade con moitísimas eivas que os coruñeses e as coruñesas comproban no seu día a día. Unhas eivas que tamén se constatan nesta proposta de solicitude e que en absoluto son menores, e referímonos ao feito de que non se lle teña solicitado informe ao interventor, tal e como consta no propio expediente. Algo que sorprende, xa que adherirse a esta asociación europea ten un custe económico anual, o que implica ter un crédito orzamentario que, desde o BNG, descoñezamos que exista. A desconfianza que provoca a irregular xestión cultural do goberno de Inés Rei, insisto, ao longo de todos estes anos, obrigarános a absternos. Moitas grazas, señora Queixas. Turno para o BNG, señor San Claudio. Muchas gracias, señora alcaldesa. Señor Castro, no seré yo ni nadie de este grupo
quien niegue el valor de potencia vital de Europa, especialmente desde el plano cultural, citando entre otros a Ortega, que tanto explicó las soluciones de nuestra sociedad y de nuestra cultura desde la perspectiva continental. Si bien, cuando usted se dirige a este pleno, no parece que lo hace en funciones de concejal de Cultura. Venir aquí a defender, y cito textualmente, algunas de las frases o del contenido de su intervención, por ejemplo, defender un modelo de ciudad como política cultural, situarse en el mapa cultural europeo del siglo XXI, operar a un nivel cultural europeo o defender una infraestructura de base que permita la internalización de la política cultural. Y todo esto hacerlo con el reflejo de una política cultural y una gestión cultural que es indefendible. Y es indefendible y podemos además constatarlo recurriendo a los propios propósitos de la asociación Culture Action Europe a la que nos propone hoy adherirnos. Primero, situar a la cultura en el centro del debate público. Esta misma mañana, un periódico publica la situación de los murales de Urbano Lugrís. ¿Qué ha hecho como gestor cultural este ayuntamiento y, sobre todo, como responsable en el ámbito de la conservación, exigiendo el estado de los murales de Urbano Lugrís? Segundo, fomentar el desarrollo democrático en la Unión Europea. Traen hoy otro asunto más al Pleno sin haber expuesto previamente con este grupo, el grupo mayoritario, las necesidades respecto al voto favorable de este asunto. Y el tercero de ellos, promover la cultura como condición necesaria para el desarrollo, dice los propósitos de la asociación, cuando ustedes vienen a renunciar deliberadamente a ser capital europea de la cultura en 2031. ¿Cómo es posible que después de haber permitido que Coruña no se situase entre las 4 finalistas que hoy conocemos y que hubiese optado además a una ayuda de 1,5 millones para organizar este evento, ustedes hoy no sientan cuanto menos responsabilidad por sus actos y por su gestión respecto a la defensa de un patrimonio que, por supuesto, merece y está en el nivel cultural europeo? Podemos continuar el proyecto Picasso, que tantas capacidades nos ofrece para conectar a nuestra ciudad con Europa y con el mundo. Una de las únicas ciudades donde Picasso pintó, vivió, se inspiró y la primera en la que expuso. ¿Ustedes han gestionado algo para que haya obra de Picasso de forma permanente en esta ciudad? No. Luis Seoane, que no solo conecta a Europa con el continente, con España y con Galicia, sino con Iberoamérica. ¿Cuál es el estado de la Fundación Luis Seoane? Como miembro del patronato lo digo públicamente, llevamos desde diciembre a la espera de la convocatoria. Y el legado de Salvador de Madariaga, el padre de la construcción europea, durante la Segunda República, representante a la Sociedad de Naciones, cuyo legado lo donó expresamente al Ayuntamiento de Coruña. ¿Qué han hecho ustedes para promocionar ese legado? Además, respondiendo a una cuestión económica y sometiéndonos a los principios del gasto público, eficiencia, el artículo 31 de la Constitución española, con el agujero en las arcas públicas que venimos de conocer respecto a este ayuntamiento, muy poco sentido tiene un gasto cuyas capacidades están encima de la mesa y que yo, una vez más, acabo de exponer. Y respecto, acabo ya, señora alcaldesa, al Bloque Nacionalista Gallego. Ustedes son los cooperadores necesarios de esta gestión. ¿Sabe dónde acaba su interés por la cultura de esta ciudad? En la alcaldía de Santiago de Compostela. Una vez más, quienes han permitido el gobierno de la señora Rey en los últimos años vienen hoy a rasgarse las vestiduras en cuanto a qué. ¿Qué han hecho en la Diputación respecto a la conservación de los murales de Urbano Lugrís? La Xunta sí ha evitado que estuviesen hoy en Vigo. ¿Cuál es su papel? ¿Dónde está su defensa del patrimonio cultural? No toleraremos, por tanto, y acabo ya, este tipo de agresión, cuanto menos a la dignidad y la responsabilidad en la gestión pública. Muchas gracias. Muchas gracias, señor San Claudio. Señor Castro, ten a palabra. Sí, bueno, eu creo que efectivamente podemos debatir e discutir de moitas cuestións nas que poderemos estar de acordo ou non, ou en parte, pero o que é certo é que temos a responsabilidade de elevar a mirada e de efectivamente afrontar o futuro, afrontar o futuro de forma responsable pero decidida. Eu podería entrar agora mesmo aquí, pero creo que hasta incluso
deturparía non a intención, a finalidade, o obxecto desta propia iniciativa, desta proposta ao Pleno, en cuestións como que, por exemplo, me sorprende non que o Partido Popular traslade unha crítica respecto dos murais non da Rúa Olmos de Urbano Lugrís cando efectivamente son BIC e ademais propiedade da Xunta de Galicia. Non o vou facer porque efectivamente tamén creo que por responsabilidade institucional o que vou a seguir facendo e que vai seguir facendo este goberno liderado por nosa alcaldesa é traballar conxuntamente coa institución que nos representa a todos os galegos para que ese espazo lugrís se faga realidade. Bueno, como dicía, non é o obxecto da proposta que se leva ao Pleno debatir estas cuestións, ainda que, bueno, creo que é interesante non que as fagan constar, porque, efectivamente, sempre hai cousas, non sempre, que mellorar. Pero eu que fago un chamamento ao seguinte, a responsabilidade a elevar, como decía, non a mirada, a perspectiva, e ter claro que as cidades que lideran non son as que agardan, e, sobre todo, as que non teñen, digamos, a capacidade de conectarse non co futuro. O futuro que só é un sitio dende onde ollar ao hoxe, ao presente, non como diría o poeta. As cidades, como decía, deben de conectarse non con aquelas iniciativas que camiñan desde o presente cara a ese futuro, onde están precisamente as decisións que lle afectan, neste caso no ámbito cultural, de forma absolutamente estratégica. Coruña debe decidir estar, debe decidir formar parte das redes que están a definir o futuro da cultura en Europa, con ambición, con responsabilidade e con vocación de servizo público. E creo que, efectivamente, o desexable, o agardable, o responsable sería que isto tivese o apoio unánime de toda a corporación. Porque é unha decisión que nos supera e supera a calquera mandato municipal e a calquera goberno, é unha decisión que reforza o posicionamento europeo da cidade, que abre novas oportunidades para o seu ecosistema cultural, público e tamén privado e fundamentalmente tamén, e que sitúa a Coruña no lugar que lle corresponde, no centro de Europa. Porque, efectivamente, sí, apostar pola cultura e apostar polo futuro, e hoxe, como sempre, máis que nunca. E o futuro, como decía na primeira intervención, ten e debe pasar por Europa. Deberíamos estar á altura do que precisa a nosa cidade, do que precisa o noso país, do que precisa a Europa da que formamos parte e do que precisa a cidadanía, que é a construción, precisamente, e tamén neste caso, desde a cultura, polo seu valor de cohesión social, o seu valor transversal, na construción dunha Europa máis xusta e, como decía na anterior intervención, salvagarda de dereitos culturais e tamén sociais e cívicos e colectivos tamén absolutamente esenciais. Por eso creo que deberíamos apoiar esta iniciativa, volvo a decir, incluso, se me permite, utilizar para finalizar esa frase que se atribuía a Churchill, pero que eu creo que era de Otto von Bismarck, de que isto non é un Estado, non? Alguén falou en algún momento de que era un Estado-cidade, non, isto non é un Estado, é unha cidade, pero podemos utilizar esa frase para decir que, efectivamente, o estadista non pensa nas seguintes eleccións, pensa fundamentalmente, e sobre todo, nas seguintes. Creo que Sinto moito por Churchill, seguramente que non dixo eso, como non dixo as 700 frases que se lle atribúen, pero bueno, en todo caso, remata o debate. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Abstencións? Ben, pois decae o asunto. Pasamos á parte non resolutiva de control e seguimento da xestión. Señor secretario. Tomas de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 3.534 do 2 de marzo de 2026 a número 5.203 do 5 de abril de 2026 e dos decretos da Alcaldía desde o número 1.252 do 2 de marzo de 2026 o número 2.224 do 5 de abril de 2026.
A continuación, mocións, rogos e preguntas. Ben, pois pasamos xa a... Pasamos xa a primeira das mocións presentadas polo BNG, que é relativa á posición do Concello da Coruña no Comité de Coordinación Aeroportuaria, e vaise debatir conxuntamente coa segunda das presentadas polo Grupo Popular sobre Alvedro, e polo tanto haberá 4 minutos para a defensa destas mocións. A votación será... Moitas grazas. A votación será por separado, evidentemente. Así que, señor Soto, ten vostede a palabra para o comezo do debate. Grazas, señora alcaldesa. Presentamos esta moción porque a situación, como ben saben, é crítica no que fai a Alvedro. Calquera persoa que teña voado nos últimos meses sabe que para ir a moitos lugares o mellor é ir a Toporto ou facer transbordo en Madrid, agardando horas, ás veces en Barajas, para poder coller o seguinte enlace, mesmo tendo que dormir no aeroporto ou nos espazos próximos en moitos casos. Cal é a razón diso? A razón é que temos moitos aeroportos en Galiza? Pois evidentemente que non. A situación en Euskadi, que é un país moi similar ao noso, é totalmente diferente. Hai 3 aeroportos comerciais funcionando a pleno rendemento. Na Bretaña tamén, un país de tamaño similar ao noso, temos 4 aeroportos comerciais funcionando a pleno rendemento. En fin, non ten sentido propoñer o peche de ningún aeroporto galego por tratarse de infraestructuras que xa están amortizadas e cunha demanda consolidada. Ademais, a distribución xeográfica dos servizos públicos favorece o non se entender a cohesión territorial. A causa da situación actual hai na que buscar na falta dunha política aeroportuaria galega digna de tal nome. O que temos a día de hoxe é un reino de taifas en que cada cidade con aeroporto está encargada de negociar cas aerolíneas para atraer novas conexións. En que desemboca isto? Pois en que sexan habituais os solapamentos de conexións, en que se perdan conexións por falta de financiamento por parte dos concellos, en que o actuar de forma independente pérdese competitividade e forza de negociación, e que por iso os voos que teñamos sexan horarios intempestivos e non podamos optar a mellores e novas conexións. En definitiva, o resultado de un servizo deficiente e ineficiente que paga toda a cidadanía galega. O que precisamos para superar dunha vez esta situación é, como dixen, unha política aeroportuaria coordinada. E quen debe coordinar unha política aeroportuaria a nivel galego? Será a AENA? Será o Concello da Coruña? Será a Unión Europea? Non. Unha vez máis, debe ser a Xunta de Galiza. Unha Xunta que nunca se preocupou de coordinar esa política aeroportuaria porque carece dunha propiedade fundamental, que é a visión de país. Miren, en Asturias é o goberno autonómico o que financia as aerolíneas. Aquí a Xunta nin está, nin se lle espera. De feito, presentan vostedes unha moción, unha emenda á nosa moción para eliminar esa demanda que incluímos na nosa. Eu pregúntolles, canto pon o Concello de Arteixo para financiar aerolíneas? Ou é que acaso ningún veciño de Arteixo é usuario de Alvedro? Por que debe asumir o Concello da Coruña en solitario unha función que excede por completo das súas competencias? Por que insisten vostedes en encubrir a falta de ambición e programa do Partido Popular en Galiza? Por que poñen vostedes por encima o señor Rueda que por sobre a cidade da Coruña? Creo que lle debe unha explicación, non a este pleno, senón a toda a veciñanza desta cidade pola emenda que están vostedes presentando a día de hoxe a nosa moción. Como repetimos, a política, a coordinación da política aeroportuaria galega debe facerse a nivel galego e con visión de país. Explíquenlle a veciñanza desta cidade como é posible, ademais, que o señor Diego Calvo anuncie a intención da Xunta de financiar as conexións nos 3 aeroportos galegos e agora veñan vostedes a semana seguinte a dicir que nada diso, que van seguir sendo os coruñeses e as coruñesas cos seus impostos os encargados de facelo. Nos propuxemos esta moción porque vimos con vos ollos a creación do grupo de traballo interadministrativo para impulsar a Comisión de Coordinación Aeroportuaria e por iso queríamos vir aquí a debater cal debe ser a posición do goberno local nese grupo de traballo. E vostedes veñen aquí para boicotear que todo isto poda chegar ao Porto ou ao aeroporto, se prefiren. Alá vostedes. Nos vimos defender esta moción para que o goberno local da Coruña, cando sente negociar nese grupo de traballo, defenda que a Xunta debe asumir a coordinación da política aeroportuaria galega, para que o goberno local exixa un trato equitativo entre os 3 aeroportos e que vele para que ninguén obstaculice o potencial crecemento de Alvedro, para que o goberno local da Coruña defenda nese grupo de traballo que é a Xunta que debe impulsar novas conexións aéreas e poñer cartos para iso, para que o goberno local da Coruña traslade que é necesario impulsar a intermodalidade para conectar máis rápido as cidades
comunidades de Galiza cos seus aeroportos, para que o goberno local da Coruña lle exixa a ENA os investimentos necesarios para que os aeroportos galegos optimicen a súa oferta, para que o goberno local da Coruña, en fin, lle exixa a Fomento e a Xunta que se melloren as comunicacións entre Lugo e Alvedro e entre Ferrol e Alvedro. Por favor, estean á altura, que temos nesta cidade un aeroporto cun potencial enorme, pero maltratado por un goberno central que, entre outras cousas, permite a explotación dos controladores aéreos da Coruña, maltratado por un goberno autonómico que nunca velou por Alvedro, en fin, carencia inexcusable, que é, unha vez máis, a visión de país. Pido o seu voto favorable para a nosa moción, porque iso sería solucionar os problemas da xente, que é para o que estamos aquí, e anuncio que votaremos en contra da emenda de sustitución do Partido Popular, porque aquí non estamos para meter problemas por debaixo da alfombra, nin para marear a xente con ocorrencias. Grazas. Moitas grazas, señor Soto. Pode pasar, señor Vázquez, turno do Partido Popular. Señor Mora. Muchas gracias. Buenos días a todos. Mira, como todos los ciudadanos saben, y ante ustedes lo hemos venido diciendo de manera reiterada a lo largo de este mandato, el aeropuerto de Alvedro es una cuestión que preocupa mucho a mi grupo municipal con su portavoz al frente. Son numerosas las reuniones que hemos mantenido con personas y colectivos de distintos ámbitos para abordar la situación presente y el futuro inmediato. Y en ellas siempre hay un denominador común. Es estratégico contar con un aeropuerto que pueda ofrecer las mejores condiciones tanto a los usuarios, a sus trabajadores y a las compañías que puedan operar en él. Pero hay otro denominador común. La señora Rey no impulsa ninguna mejora ni lidera ninguna iniciativa. Miren, los católicos acabamos de celebrar la Pascua, el paso de la muerte a la vida. Pues bien, Inés Rey le ha dado un nuevo significado a este término y a partir de ahora, en Coruño, la Pascua es justamente lo contrario. Donde había vida, ahora hay muerte. Durante el mandato de Inés Rey, los coruñeses teníamos vida en el vuelo a Londres Heathrow y ella nos la quitó. Durante el mandato de Inés Rey, los coruñeses teníamos vida en el vuelo a Sevilla y ella nos lo quitó. Durante el mandato de Inés Rey, los coruñeses teníamos vida en el vuelo a Bilbao y ella nos la quitó. Durante el mandato de Inés Rey, los coruñeses teníamos vida en el vuelo a Londres Gatwick y ella nos la quitó. Durante el mandato de Inés Rey, los coruñeses teníamos vida en el vuelo a Málaga y el Jueves Santo ella nos la quitó. Durante el mandato de Inés Rey, los coruñeses teníamos vida en el vuelo a Málaga y el Viernes Santo ella nos la quitó. Durante el mandato de Inés Rey, los coruñeses teníamos vida en el vuelo a Valencia y ella nos la quitó. Durante el mandato de Inés Rey, a los coruñeses nos prometieron que tendríamos vida en el vuelo a Ámsterdam, pero ella nunca nos la dio. Señora Rey, en este ayuntamiento tenemos que llegar siempre a situaciones límite para que usted reaccione, pero parece que en este caso ni así. En los últimos años hemos perdido 6 rutas aéreas y ni pestañea. Lo único para que se ha movido es para echar balones fuera. Miren, como saben, el aeropuerto de Alvedro es de interés nacional. En consecuencia, su titularidad, la de sus instalaciones, pertenece al Estado. Y lo mismo pasa con las competencias del transporte aéreo en este tipo de aeropuertos. Y pese a esto, usted, como no quiere o no sabe diseñar el futuro de la ciudad, una vez más tiene que acudir a la Xunta de Galicia para que le resuelva la papeleta. Menudo papelón el suyo, señora Rey. Usted tiene un problema en la ciudad con la vivienda y ha venido a la Xunta a dar soluciones a los ciudadanos. Usted tiene un problema con el diseño futuro de la ciudad y ha venido al puerto a liderarlo. Usted tiene un problema con la actividad aérea y terrestre de la ciudad y solo mira para abajo. Y ahora nos enteramos que usted ha metido al ayuntamiento en una situación económica complicada de la que no quieren dar explicaciones y las consecuencias pueden ser graves. Los coruñeses tenemos suerte de que la Xunta, aun no teniendo las competencias en los aeropuertos de interés nacional, sí tiene interés en que los ciudadanos y las empresas puedan tener la mejor oferta posible. Y por ello organizó el grupo de trabajo de conectividad y ya puso sobre la mesa su propuesta. La suya, señora Rey, todavía la estamos esperando. Hágala, porque si no la hace, se la darán hecha. Pero la duda ahora es si podrá. ¿Lo permitirá la situación económica del ayuntamiento? Algo, por otra parte, que parece que satisface al BNG, que en su moción pretende acordar que sea la Xunta de Galicia directamente quien firme los convenios correspondientes. Miren, desde el Partido Popular abogamos y no podemos renunciar a la autonomía y al liderazgo municipal, aunque sea todavía Inés Rey quien esté al frente de este ayuntamiento. Y es precisamente ese liderazgo el que debe ejercer la señora Rey para exigir unas infraestructuras aeroportuarias acordes al año en el que vivimos y a los datos que presenta Alvedro en la actualidad. El plan director del aeropuerto pone en manifiesto las necesidades y las actuaciones que hay que llevar a cabo para poder operar en unas condiciones mínimas. Un plan director aprobado en 2022 con usted ya de alcaldesa y sus compañeros de partido en el Gobierno central. ¿Y qué se ha hecho? Nada. ¿Qué se ha reclamado? 800 metros cuadrados. Está aprobado todo un plan director y ustedes se conforman y se ufanan de haber conseguido una ampliación de 800 metros cuadrados. Algo así como un espacio
para albergar 9 pisitos reformados sin licencia. La inauguración de la terminal reformada y ampliada de Lavacolla fue en 2011, la de Peinador en 2014, ambas en este siglo, en la década anterior. La inauguración de la terminal de Alvedro ya es del siglo pasado, hace más de 3 décadas. Peinador tiene bastantes menos pasajeros que Alvedro, pero su terminal es más del triple de grande. Es entendible. No se engañen e intenten hacerlo a los coruñeses. Las únicas obras que se harán en nuestra terminal no son para mejorar su capacidad, sino para hacer un arreglo puntual obligado por la normativa europea. Señora Rey, todavía es alcaldesa. Haga su trabajo e intente no darme la razón cuando digo que a usted trabajar le estropea el día. Por todo ello, el Grupo Municipal presenta la moción registrada. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Mora. Turno do señor Castro. Bueno, eu non son moito de maximalismos, pero se tivese que facer así un titular do que se leva escoitado, eu optaría polo seguinte: o Grupo Municipal do Partido Popular en contra da coordinación aeroportuaria. É evidente, cando incluso se presenta unha emenda que o que pretende é trasladar a responsabilidade do Goberno da Xunta da coordinación aeroportuaria ao Concello da Coruña. Eu, sinceramente, cando estamos nun momento no que se ten avanzado con seriedade, con responsabilidade, nun traballo conxunto por parte de institucións e de entidades económicas deste país na coordinación aeroportuaria, como ben saben, porque o temos incluso comentado no Consorcio de Turismo, cando no Comité de Coordinación Aeroportuaria se decide crear un grupo de traballo con participación tanto de AENA como da Dirección General de Aviación Civil, a Xunta de Galicia, as diputacións provinciais, os concellos, digamos, máis directamente relacionados, non con competencias sobre os aeroportos, pero relacionados social e económicamente cos aeroportos, non? Co clúster de turismo, coas cámaras de comercio, coa Confederación de Empresarios, etcétera, e se está a traballar nun grupo que precisamente se chama Grupo de Traballo de Coordinación Aeroportuaria, aquí se ven para atrás. E, además, se enmenda ao propio Goberno da Xunta, que acaba de anunciar, veremos en que se concreta eso, non? Eu, hasta que non vesa efectivamente a concreción, tampouco podo dicir nada, acaba de anunciar a creación dunhas bolsas para a promoción de conexión, de conectividade aeroportuaria. E aquí se nos di que non, que lo pague o Ayuntamiento, que o pague o Concello, que a Xunta non asuma o papel que ten que asumir, neste caso, de coordinación aeroportuaria. Mentres tanto, vivimos situacións tan rocambolescas, tan anómalas, como que dous aeroportos como Alvedro e Lavacolla, que xa non é que estén na mesma comunidade, sino que están na mesma provincia, vivan de costas. Cando eu creo que o concepto máis racional, e así incluso teño comentado co compañeiro concelleiro do BNG, Soto, o compañeiro Soto, o máis racional sería incluso ter un concepto de ambos aeroportos casi como único aeroporto con 2 terminais. Creo que, efectivamente, aínda que dito así, parece unha reflexión pois bastante atrevida, creo que ten toda a lógica do mundo nun contexto no que efectivamente a distancia que separa Lavacolla da Coruña en termos comparativos e do que é a mobilidade no día de hoxe, creo que fan de Lavacolla tamén un aeroporto da Coruña. Que quero dicir con isto? Do que deberíamos estar falando aquí é, primeiro, de mellora da conexión efectivamente cos aeroportos a nivel de mobilidade e de infraestructuras, competencia da Xunta. É increíble que non haxa un tren lanzadeira, por exemplo, a Lavacolla. Iso é increíble, a día de hoxe. Competencia da Xunta, a mobilidade. Mellorar a mobilidade tamén e acceso a Alvedro. Ter en conta que o aeroporto de Alvedro non é o aeroporto da Coruña, é o aeroporto da súa área metropolitana, é o aeroporto de Ferrolterra, dunha parte de Lugo, dunha grande parte da Costa da Morte, etc. Ou temos claro iso, ou non sei cara onde imos a avanzar. E, efectivamente, de acordo en reclamar todos os investimentos que fagan de Alvedro un aeroporto máis competitivo, pero eu boto en falta a reclamación da transferencia de todas as competencias, porque unha cousa é, e eu dixo algunha vez ao señor Jorquera, que algo sexa ou non da súa competencia e que sexa da súa incumbencia. Efectivamente,
O Goberno galego ten a responsabilidade de traballar na coordinación aeroportuaria e o Goberno galego ten tamén a responsabilidade de reclamar a transferencia formal, administrativa, xurídica, das competencias de coordinación en materia aeroportuaria. Non creo que sexa lóxico ni normal que asista como un espectador a que se esté a traballar na transferencia desas competencias a Euskadi cunha realidade que ten semellanzas con 3 aeroportos e que asistan impasibles a iso. Eu creo que máis que propoñer que o Concello da Coruña asuma competencias que non son súas, ao mellor o que deberían é de propoñer aquí que a Xunta, instar a Xunta de Galiza a que, efectivamente, reclame a transferencia das competencias en materia de coordinación aeroportuaria. As que non ten, que algunhas ten, as que non ten. Creo que sería moito máis responsable. Coa nosa cidade... Quedou claro. Moitas grazas, señor Castro. Ben, imos coas votacións. Serán 3. A primeira, serán 3 de non prosperar a primeira. A primeira é a da emenda presentada polo Grupo Popular á moción do BNG. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Queda rexeitada. Agora, votos a favor da moción do BNG. Grazas. Votos en contra. Queda aprobada. Votos a favor da moción do Partido Popular. Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos á segunda das mocións do BNG sobre mobilidade no Choac. Aquí non hai enmendas, señor Laje. Como primeiro tenente de alcaldesa, voulle pedir que me sustitúa uns minutos na presidencia e xa de vostede comezo o debate desta moción. Señora Beira, ten vostede a palabra. Sí, moitas grazas. Ben, pois traemos esta moción a pleno desde o BNG porque é evidente que os problemas de mobilidade do Choac, que son históricos, non son de agora, estánse agravando por causa das obras no novo Choac e o derrubo do chamado escalestre, non? Eu creo que procede lembrar o artigo 25 da Lei de Bases de Réxime Local no seu apartado G, que sinala que é competencia dos concellos a xestión do tráfico, do estacionamento de vehículos e a mobilidade, así como o transporte colectivo urbano. E por que dicimos isto? Porque creemos que é necesario lembrar isto, porque a alcaldesa, que nestes momentos non está, pero nas súas intervencións radiofónicas estivo queixándose dos problemas que está a provocar a obra do novo Choac, parece que se esqueceu que ten competencias en todo isto. Miren, como dicía, a accesibilidade ao Hospital da Coruña sempre foi complicada, pola falta de prazas para aparcar os vehículos particulares e tamén pola falta de transporte público, os buses da cidade e os buses metropolitanos. Pero que nestes momentos isto é a situación se está complicando aínda máis, non? Desapareceron prazas para aparcar os traballadores do hospital. Tamén están ocupadas pola propia zona, pola propia obra, zonas que antes servían para estacionar. E o espazo público non dá para máis. Hai poucas prazas de balde e xa non abonda co aparcadoiro privado, que xa encareceu os seus precios e os seus bonos para os traballadores e as traballadoras, pasando de 62 a 80 euros mensuais. A obra no Choac vai para longo e a mobilidade complícase, como dixen antes, co derrubo do paso elevado. Todo isto é un problema gravísimo para o persoal sanitario que traballa no Choac, para o que ten que facer gardas localizadas polas que, desde que reciben a chamada, están obrigados e obrigadas a estar en 30 minutos no hospital. Pensemos
Pensemos, se estamos nos agora e nos chaman para estar en 30 minutos no hospital, como nos podemos apañar para facer isto? É inviável e hai que darlle resposta. Pero que é inviável tamén para as persoas que temos que ir por unha doenza ou que temos que ir acompañando a un familiar, a un amigo, a unha amiga. Como facemos para ir ao hospital? Como facemos para ir a unha cita a determinadas horas do día, ou como facemos para estar no hospital durante días e días e días. Porque non chega xa nin co hospital privado. Dá igual que rasques os petos para pagar o hospital privado, e que non chega absolutamente para nada. E, por suposto, para o persoal que traballa noutros servizos no hospital. É inviável o que está acontecendo e teñen responsabilidades. E xa sei que está caducada a concesión, pero poden poñer máis buses. Deben de contemplar as melloras nas conexións no novo contrato de transporte público. Por certo, que iba a estar xa todo despois de Semana Santa e aínda estamos agardando. E hai que revisar tamén os itinerarios peonís, señora Díaz, que a xente que quere ir andando ao hospital tampouco pode ir. E a Xunta de Galiza, por suposto, tamén ten o seu papel, porque ten que conectar os concellos da área metropolitana co Chuac, o cal desafogaría moito a situación. E, desde logo, os Sergas tenlle que dar resposta tamén aos traballadores e traballadoras do Chuac con aparcadoiros disuasorios e liñas lanzadeira que conecten co hospital. Creemos que hai que poñerlle solución a este problema que, desde logo, afecta no día a día das coruñesas e dos coruñeses. Nada máis. Gracias, señora Beira. Tengo la palabra, señora Catalá. Muchas gracias, señor Laje, y buenos días a todos. Hoy debatimos una moción relativa a la mejora de la movilidad en el entorno del Chuac. Ya huele a elecciones, ¿verdad, señora Beira? Lástima que el hedor que desprende María Pita por momentos no impide que ustedes se pongan el antifaz de oposición en público, mientras en realidad siguen callando ante las trampas al solitario de la señora alcaldesa y de un gobierno que solo ha demostrado incapacidad para dirigir esta ciudad durante 7 años. Y hoy lo han vuelto a demostrar. Sobre sus peticiones, les recuerdo que ustedes pactaron la ordenanza de movilidad, donde estaban a favor de la eliminación sistemática de plazas de estacionamiento, así como de regular en general el transporte colectivo. Y, sin embargo, en todo este mandato, ni han impulsado la licitación del bus urbano caducada en 2024, ni han exigido las conexiones prometidas por Inés Rey y sus camaradas. Es más, hoy tenemos una Coruña cada vez más aislada, incomunicada y endeudada. Señora Rey, su forma de gobernar sí que es una tomadura de pelo a los coruñeses, un despropósito tras otro sufragado por el BNG. Miren, hasta 2026 ustedes han permitido un mercadillo navideño, el más cutre de la historia, o un mundial que se quedó por el camino, ambos proyectos personalísimos de la señora Rey. Han tragado con las obras fallidas como Alcalde Marchesi o el Parque del Observatorio, con la deshumanización y el abandono de los barrios. Ya veremos lo que ocurre con los cantones y el Metro Sidero. ¿Acaso han forzado desde el BNG el mantenimiento de las infraestructuras? ¿Qué opinas de esta motosierra de la señora Rey, siempre preparada para talar indiscriminadamente incluso árboles emblemáticos? ¿O qué hay del abandono de la limpieza viaria, de los equipamientos, de los trabajadores o de la movilidad ya insostenible? Por supuesto, seguiremos hablando de la inseguridad y del sórdido feminismo socialista. Pero ante este panorama, señora Beira, ¿qué hacen ustedes? Aguantar ahí, fieles, leales y al pie del cañón, apoyando a Inés Rey aunque sea tapándose la nariz. Porque ustedes son cómplices de la pésima gestión de una alcaldesa marcada por su dejadez, su soberbia y desconsideración hacia los ciudadanos. Apoyan sin miramientos a un gobierno sin diálogo que antepone la ideología al interés general. Les adelanto que, por supuesto, votaremos a favor de su moción, porque es cierto, las personas que acuden a un hospital lo hacen por obligación o por necesidad. Por tanto, estamos de acuerdo en cualquier mejora que permita optimizar las condiciones de los trabajadores, pacientes y demás usuarios del Chuac. Pero antes de acabar, les propongo una reflexión. Primero, si ahora, no tenemos zonas de estacionamiento gratuitos, ¿por qué el Gobierno de Inés Rey no planifica correctamente ni la movilidad ni la accesibilidad antes de hacer cambios? Segundo, con la concesión del bus urbano caducada y sin licitar desde 2024, es imposible realizar mejoras en el cuadrante de líneas y frecuencias e itinerarios. Y tercero, el sistema de transporte interurbano se rige por criterios de complementación, eficiencia y operatividad. Es decir, que las líneas interurbanas se coordinan con las urbanas para llegar al hospital, sí. Por lo que, si una de ellas no funciona bien, pasa lo que pasa.
Así es que sigan ustedes escribiendo otro epígrafe más en su carta a los Reyes de 2027. No es por quitarles la ilusión, pero esta será otra moción que quedará sin cumplir. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Catalán. Turno para o Goberno, señora Díaz. Grazas, señora alcaldesa. Moi bo día a todas as persoas presentes e aquelas que nos siguen por streaming. Especialmente un saúdo ás veciñas da Asociación Os Anxos que hoxe nos acompañan. Pois a Coruña está vivindo un momento decisivo, un momento de gran transformación, levantando por fin infraestructuras que levaban demasiado tempo pendentes e afirmando esa vocación nos vindeiros anos de gran cidade que coida da súa xente e que aposta por mellorar e avanzar no emprego, en sanidade, protección do medio ambiente e mobilidade sostible. Pero sabemos que todas estas transformacións, por suposto, comportan impactos na vida cotiá. Así como pasa nas obras, nas actuacións que se acometen na cidade, por necesarias e positivas que sexan, pois sempre xeran incomodidades. E isto pois é o que está a acontecer no entorno do Choac, non? Así que, señora Beira, coincidimos en que estamos ante un problema real que afecta a persoas traballadoras, a pacientes e acompañantes, pero tamén hai que abordar este debate con rigor, porque aquí hai competencias de varias administracións, por unha parte do Concello, como di, pero maioritariamente do Sergas e da Xunta, cousa que a señora Catalá non tocou porque non lle interesaba, non falou do Choac. Desde o Concello estamos a actuar e boa mostra disto é o proceso do derribo do viaducto, no que, grazas ás numerosas reunións mantidas coa Xunta de Galicia para a temporalización, para os itinerarios alternativos e para os accesos, pois conseguiuse evitar o colapso do tráfico male o corte da entrada e da saída polas xuvias. Con respecto ás liñas de transporte urbano, as liñas 12, 12A, 17, 20 e 22 siguen a manter o servizo con lixeiras modificacións na liña 22, pero máis alá destas medidas inmediatas das liñas de transporte urbano, a medida estructural que xa vai dar resposta é o novo contrato do transporte urbano que sí que comporta, xa na súa fase final, incorpora melloras nas conexións cos centros hospitalarios, ampliación de frecuencias e ampliación de horarios. Isto vai permitir, como digo, esa resposta eficaz e sostida no tempo para Choac. Con respecto ao transporte interurbano, non houve cambios antes e despois do derribo, pero isto pon en evidencia pois o que sigue pendente que este Concello está a reclamar desde fai anos, que é esa mellora da conexión dos concellos da área sanitaria, da área metropolitana, cos centros hospitalarios. Esta necesidade que ten que ser abordada, como digo, desde a área metropolitana, e que a Xunta de Galicia aínda non acometeu. Con respecto aos itinerarios peonís, pois evidentemente garantizamos os accesos seguros. Saben que é unha actuación que está acometendo a Xunta de Galicia coa financiación do Concello e a supervisión municipal que, por suposto, seguimos a acometer. Con respecto ao aparcadoiro, trátase dunha concesión que non depende do Concello, pero, por suposto, consideramos imprescindible garantir que se estean a cumplir as condicións desa concesión e que non existan situacións abusivas. Como digo, as obras sempre crean problemas, digamos, incomodidades, e por eso reclamamos a Xunta e queremos que este pleno tamén reclame esa mellora das conexións do transporte interurbano. Queremos instar, e xa o fixemos, instar os Sergas para poñer en marcha un plan de mobilidade para o persoal que xa é obligatorio por artigo 26 da Lei de Mobilidade Sostible, non sabemos se existe. Instar a Xunta a supervisar o cumprimento das concesións do aparcadoiro do hospital para evitar esas subidas non xustificadas. Porque, en definitiva, a mobilidade non é unha cuestión menor, é unha cuestión de acceso a dereitos, así que, por responsabilidade, votaremos a favor da moción, aínda que non deixamos de reclamar que cada unha das administracións cumpra as súas obrigas. Grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do BNG sobre actuacións nos barrios de Mesoiro e Bío e consta unha emenda de adición do Grupo Popular sobre Martinete e Bío. Pode sair, señora Beira. Señor Soto, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. No último pleno ordinario, tanto o PP como o BNG coincidimos en varias das nosas mocións. Eu dixen que iso indicaba que había problemas acuciantes nesta cidade os que o goberno local non estaba atendendo.
O PP, no seu ton habitual, acusounos de copiarlle as mocións, o cal é materialmente imposible, porque foran presentadas con unha diferencia de poucos minutos, e non sei vostedes, señores do PP, pero nós non decidimos o tema das mocións, nin as redactamos en cuestión de minutos. Pero xa que vostedes non desaproveitan ningunha ocasión para enredar, déixeme facer un repaso desta semana. Luns, ao mediodía, o PP presenta 3 mocións con exposicións de motivos de menos dunha cariña e partes resolutivas breves e con contido abstracto. Pouco despois, o BNG presenta 3 mocións sobre a mobilidade polas obras do CHOAC, sobre os barrios de Mesoiro e Bío e sobre a Comisión de Coordinación Aeroportuaria. Luns pola tarde. O PP, que non levou nada sobre os barrios, vai a Mesoiro, grava un vídeo e sube ás redes. Que pide? Pois que se leve a efecto a transferencia da DP 512, que foi aprobada neste pleno por unanimidade, a proposta do BNG. Non contentos con iso, rexistran o mércores unha emenda de adición, pero en vez de referirse ao barrio de Mesoiro, refírense ao do Martinete. Magua que non coñeza unha aplicación secreta que se chama Google Maps para poder identificar os barrios dos que falan, señores do PP. En fin, desde o Grupo Municipal do BNG propoñemos unha serie de medidas para os barrios de Mesoiro e Bío. Unha vez máis, non se trata de grandes accións custosas cuxa execución levaría moito tempo e esforzo. Trátase de intervencións pequenas dirixidas a garantir bens moi básicos como a seguridade viaria ou a disponibilidade de equipamento deportivo e de lecer. En primeiro lugar, pedimos que se garanta a seguridade peonil e viaria na estrada de Mesoiro, que se arranxen as fochancas, que se pinten os sinais horizontais, que se garanta a accesibilidade ao longo de todas as virarrúas. Señoras e señores do Goberno local, para un veciño con carriño de bebé, para unha veciña con cadeira de rodas, é moi difícil moverse polo barrio. Esta situación non é de recibo para ninguén. En segundo lugar, pedimos que se instalen elementos de calmado do tráfico e de control de velocidade nesta vía. Trátase dunha vía en que moitos coches superan a velocidade máxima permitida, poñendo en risco a seguridade viaria. En terceiro lugar, exiximos que se execute a partida orzamentaria por acondicionamento da praza da Rúa do Horto, que acordaron con nós. Que se aseguren as tapas dos sumidoiros, que se melloren os equipamentos, que se estude a súa ampliación, que se vale o seu espazo. Pero é que a veciñanza do barrio necesita con urxencia un lugar de encontro. En cuarto lugar, exiximos que se acepte a transferencia dos terreos que o Ministerio de Fomento ten en propiedade nas inmediacións de Mesoiro e que está disposto a transmitir. E queremos que logo da transferencia se escoite a veciñanza para determinar que facer neles. Pero é que o barrio necesita equipamento deportivo, necesita estacións de Bicicoruña, etc. En quinto lugar, exiximos que se mellore a frecuencia de roza nas inmediacións do barrio. Levamos pedindo isto moito tempo tamén para outros barrios, para o Sil, para Silva, para Feáns, para Mesoiro, para Elviña, para o núcleo do Bosque, para Novo Mesoiro, pero xa abonda de que non se poda circular polos carrís bicis da zona, xa abonda de que haxa que ocupar a vía porque na virarrúa medran as silvas. Isto, que é impensable na cidade de Xardín ou no Parrote, é o día a día de moitas coruñeses e coruñesas. En sexto lugar, levamos a necesidade de mellorar a iluminación no barrio de Bío. Sabemos que vive pouca xente neste lugar, pero tamén somos conscientes de que o Concello débelles a estes veciños uns estándares mínimos de limpeza, de iluminación, de seguridade viaria. Por esta falta de seguridade viaria é que exiximos tamén para Bío, vou rematando, a visibilidade nas vías de acceso ao barrio que a día de hoxe son un problema para a veciñanza. Anunciamos o noso voto favorable á emenda do PP, sempre cando rectifiquen e fagan mención a Mesoiro e non o Martinete, pois trátase de barrios diferentes e dende o BNG xa levamos unha moción relativa a ese barrio no pleno anterior. Moitas grazas. Grazas, señor Soto. Se non lle entendín mal, votan a favor da emenda se a cambian, pero é que non se pode cambiar. Simplemente que cambien o título, que non se refire ao barrio, a moción non é sobre o Martinete, é sobre Mesoiro. Xa sei, vale, bueno. Apague, aí. Partido Popular, señor Amado. Sí, pedimos perdón polo error. Ahora, escribir evidentemente era Mesoiro, é simplemente un erro de transcripción. Vou empezar a miña intervención, en que despois teña menos tempo que os demais concelleiros, desexando ya a señora alcaldesa que mellore a voz e que a xafonía que ten que dure pouco, por favor. Han pasado más de 2 años y medio desde que este pleno aprobó por unanimidad una moción para mejorar el núcleo de Mesoiro. Desde septiembre del 2023, este grupo municipal ha preguntado reiteradamente por los avances. La respuesta, el silencio absoluto. Hoy los vecinos de Mesoiro se levantan con los mismos problemas de hace 30 meses. La carretera de P512 sigue bloqueado sin el traspaso de la Diputación. Las aceras son impracticables para personas con discapacidad. El núcleo interior carece de asfaltado y ordenación. Y el río sigue esperando una limpieza que nunca llega.
¿Qué pueden esperar los vecinos de este gobierno? Sinceramente, nada. Todavía recordamos cuando la alcaldesa Inés Rey se presentaba como la alcaldesa de los barrios. En su última visita, tras hacer esperar 30 minutos a la asociación de vecinos, despachó el encuentro diciendo que tenía prisa para irse a otro lugar. Desde entonces, ni rastro de ella, ni respuesta a las solicitudes de reunión, como la última que han hecho la asociación de vecinos hace 2 meses y que no tienen respuesta aún. Para este gobierno existen barrios de primera y de segunda, y está claro que Mesoiro está al final de su lista de prioridades. Es inadmisible que en pleno 2026 los vecinos de la Rúa do Pouperón tengan que caminar 100 metros para tirar la basura porque los camiones no pueden acceder y no hay contenedores. Las familias vivan en vilo por la presencia de un ocupa que genera inseguridad, mientras el ayuntamiento ignora las llamadas de auxilio hechas por los vecinos a las distintas concejalías. Que el Gobierno municipal haga oídos sordos a un Ministerio de Fomento que ya ha mostrado por escrito su disposición a ceder terrenos para uso público. La realidad es una: desprecio a los vecinos y desprecio a los acuerdos de este Pleno. Probablemente hoy votarán a favor para salir del paso, porque para ustedes, señores del Partido Socialista, el Pleno es un trámite molesto. Para nosotros es la oportunidad de ponerlos frente al espejo de sus incumplimientos. Son ustedes un gobierno quemado, más preocupado por mantener el sillón que por gestionar la ciudad. Hechos que se demuestran vista la situación financiera que nos dejan a los que vamos a gobernar esta ciudad a partir del año que viene. Y termino dirigiéndome a los señores del Bloque Nacionalista Galego. Ustedes son cómplices. Sus pactos de investidura y presupuestos sostienen este inmovilismo. ¿De qué sirve traer mociones denunciando incumplimientos si siguen apoyando ciegamente a quien los ignora? Su ideología parece importarles más que el bienestar real de los vecinos de Mesoiro, del Agra del Orzán, los del Costrillón o lo de las Xubias, donde su voto se aprobarán las fechorías que pretende ejecutar la señora Rey. No obstante, apoyaremos la moción presentada por ustedes y agradecemos que hayan aceptado nuestros puntos de adición a la misma. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Amado. Turno para o Goberno. Señor Borrego. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todos. O compromiso deste Goberno municipal coa política de proximidade na cidade é incuestionable. Os barrios se sitúan no centro das actuacións, cada un seu barrio coas súas tamén características, e non é unha excepción Mesoiro e Bío. Ao longo deste mandato fixéronse xa actuacións importantes e fundamentais para os vecinos, reclamadas tamén por eles necesarias, como a renovación do pavimento completo da carretera de acceso a Bío, ou melloras de accesibilidade nas paradas de bus, ou ampliacións da área infantil, ou unha intervención estrutural clave na pasarela da Rúa Fonte Grande, por poñer só uns exemplos. Isto non quita que o barrio e as súas particularidades precisen outro tipo de actuacións que se están tamén planificando. Efectivamente, hai cousas que non pasan en outros barrios a efectos do que é a promoción da natureza, non? Como é no caso de Mesoiro. E así este barrio conta cun nivel de limpeza 4, que supón barrido manual motorizado e brigada 7 veces á semana, ademais de baldeos nocturnos. O 7 de abril, anteonte, fíxose, por exemplo, unha limpeza especial no carril bici da Avenida García Sabel, como se ven facendo recurrentemente, porque todos sabemos que a maleza crece e hai que atendela precisamente para dar cobertura e seguridade a esa infraestructura. Sobre todo tamén estamos actuando en Bío para intentar evitar eses vertidos incontrolados que se fan e así garantir tamén que estes barrios teñan a mesma calidade de servizo que o centro da cidade. Hai cousas que efectivamente piden os veciños e que están na moción que se están atendendo pero que levan o seu procedimento. Cando se refiren á estrada de P512 ou as súas beirarrúas, trátase dunha infraestructura que é da Diputación. En ese sentido, xa está tramitada a intención do Concello para que a Diputación, precisamente, ademais, esta semana tiveron unha reunión os técnicos, atenda efectivamente o estado desa estrada para transferila correspondentemente ao Concello e poder actuar sobre ela, no mesmo sentido tamén que no calmado de tráfico. A efectos de iluminación, está plantexándose xa a mellora da iluminación en Bío, tamén está integrado no estudio técnico do novo contrato de transporte público a nova parada de autobús. Aquí tamén hai que falar de realismo de posibilidades. Cando se pide que se valen determinados terreos ou que se invirtan neles, hai que ter en conta que neste caso falamos de terreos privados. Outra cousa é que podamos botar unha man no seu desbroce, no seu plantexamento previo unhas festas para botar unha man ao barrio xa que non teñen outro espazo, pero evidentemente non podemos investir ou gastar cartos en parcelas privadas. E con respecto ao tema da emenda que plantexa o Partido Popular, que é moi bonito dicir que fagamos todo o posible para meter os camións da recollida de basura nunha rúa na que no seu lado máis estreito dispón de 2
metros con 50, cando mínimo para que pase un camión de recollida de lixo son 3 metros e medio. Se queren que tiremos edificios para ampliar a calle o faremos. As peculiaridades do barrio a veces ofrecen certas incomodidades que desde a área de medio ambiente tamén se están traballando para evitar, coa promoción de posta a disposición de máis contedores ou de comodidade para acceso a elos, poder xestionar mellor a basura. Pero evidentemente hai cousas como tirar edificios para ampliar a estrada que de momento non se poden facer. Apoiaremos a moción e apoiamos a emenda independentemente do tema do Martinete, aínda que sabemos que non se vai poder ampliar esa estrada, pero faremos o posible para acomodar as necesidades de recollida dos veciños. Moitas grazas, señor Borrego. Queda incorporada, señor Soto, a emenda á moción e votamos todo en conxunto. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Rematan aquí as mocións do BNG. Si lles parece, facemos unha pausa de 15 minutos. Retomamos a sesión coas dúas mocións que quedan do Partido Popular. Moitas grazas.
Retomamos a sesión co debate das dúas mocións restantes do Partido Popular. A primeira delas relativas conexións por estrada e por tren. Quen vai intervir do Grupo Popular? Señor Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Traemos una moción que habla un poco sobre las conexiones por carretera y por tren. Yo estoy muy atento a lo que se hizo en este pleno y antes escuchaba a la señora Díaz que este gobierno municipal era el gobierno de la gran transformación de la ciudad. Yo creo que este es el gobierno, y creo que se equivoca, señora Díaz, es el gobierno de las pérdidas. Hemos perdido el Mundial, éramos sede y ya no fueron capaces ustedes de gestionarlo y sacarlo adelante. Hemos perdido conexiones en los transportes públicos, tanto en tren por avión. Estamos perdiendo muchas inversiones del Estado porque no se están reclamando, esos compromisos que se adquirió el Gobierno central que no cumple. También perdemos mucho tiempo, todos los días, los coruñeses y coruñesas entrando en la ciudad por Alfonso Molina. Esa infraestructura que está parada, que nadie nos dice qué es lo que está pasando con ella, pero sobre todo que nadie da una fecha de cuándo va a terminar. Y los coruñeses que todos los días la sufren se preguntan qué es lo que pasa aquí. Por eso le digo, pónganse ustedes a trabajar y sobre todo con el Gobierno central para que al menos nos dé una respuesta de cuándo va a finalizar. También podemos hablar del tren. El otro día escuchamos la triste noticia para la ciudad de que la conexión directa con Barcelona desaparecía. Ahora la única conexión directa que hay entre Galicia y Barcelona hay que cogerla en Vigo. Me pregunto qué están haciendo ustedes. Yo ya sé que están diciendo que va a ser temporal, pero también iba a ser temporal la supresión del tren nocturno durante la pandemia y ese tren no ha vuelto. Y hoy también hemos hablado mucho, y se ha hablado mucho aquí hoy, del aeropuerto. Yo lo voy a resumir después de todo lo dicho. Cada vez tenemos menos inversiones en el aeropuerto, cada vez tenemos menos rutas en el aeropuerto y cada vez tenemos menos frecuencias. Pero decía el señor Castro en su intervención que cuál iba a ser el titular de este pleno. Mire, señor Castro, yo le voy a dar cuál va a ser el titular de este pleno. La debilidad de este gobierno de Inés Rey, que no es capaz de sacar sus proyectos adelante, que no es capaz ni siquiera que sus concejales la defiendan en sus intervenciones y que la autoridad no se consigue dando golpes en la mesa, cesando o gritando. La autoridad se consigue con el respeto. Y todo esto, debilidad del gobierno de Inés Rey, que vemos día a día y que este pleno, digo, fue una muestra más. De hecho, dos de los temas que trajeron de gobierno, uno no salió adelante y otro lo retiraron, perjudica a la ciudad todos los días. Esto es lo grave de todo lo que está ocurriendo, de esa debilidad, de esa falta de liderazgo, de esa falta de capacidad de gestión que tiene Inés Rey, pero sobre todo esa falta de capacidad que tiene de alzar su voz frente a las reclamaciones al gobierno central, a ese gobierno que ella llama gobierno amigo. Dice que no le temblará la voz, no lo sé, pero lo que sí que estamos viendo todos los coruñeses es que día a día esta ciudad está perdiendo. Y seguramente con el tiempo, señora alcaldesa, señora Inés Rey, usted también perderá ese puesto. El puesto de alcaldesa, porque esta ciudad necesita un alcalde o una alcaldesa que sepa liderar y que sepa sacar adelante todos los proyectos y que no todos los días vemos cómo la ciudad pierde cada día, todos los días, todos los temas. Hemos perdido el liderazgo. Somos la ciudad que teníamos que ser el motor de Galicia y vemos como otras ciudades, como Vigo, están aprovechando la falta de capacidad que tiene Inés Rey para sacar adelante sus proyectos. Así no podemos seguir. Ya digo, tienen ustedes el titular, la debilidad del gobierno de Inés Rey, que ni siquiera sus concejales, ni siquiera sacar... Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno para o BNG, señora. Sí, grazas. Señor Lorenzo, dicía vostede que a cidade necesita unha persoa na alcaldía que a lidere, non? E que a defenda.
Creo que o Partido Popular non é a organización política que mellor pode falar deste asunto, nin de que vai a liderar unha cidade precisamente e defendela, porque vostedes xa estiveron no goberno, xa lideraron o goberno da cidade, xa tivemos un alcalde do Partido Popular. E cal foi o resultado en infraestructuras de mobilidade para a cidade da Coruña? Ningún avance, absolutamente ningún avance, señor Lorenzo. Porque vamos a ver, no seu goberno anunciouse, xa perdín a conta de cantas veces a ampliación de Alfonso Molina e non se produciu. E en tren, pois, os mesmos servizos, non aumentaron os servizos, non melloraron os servizos. Polo tanto, non sei de que ven presumir vostede agora, porque a demostración dos feitos do Partido Popular son bastante reveladores. E xa non lle digo nada en política municipal a respecto da mobilidade que vostedes prometeron, que suprimiron un carril bus. Suprimiron o carril bus. Esa foi a súa mobilidade. Polo tanto, de verdade, que falen vostedes de mobilidade ten bastante, bueno, pois é curioso, non? Que se preocupen agora vostedes destes asuntos. Nós, desde o BNG, desde logo, estamos de acordo en que hai que axilizar as obras de Alfonso Molina. Sempre dixemos que as obras de Alfonso Molina o que non podían ser son unhas obras para meter máis coches na cidade, e o que queremos é que o que hai que facer é promover o transporte público para chegar á cidade da Coruña, onde está a Xunta de Galiza e o Partido Popular para promover unha mobilidade metropolitana digna que impida que entren 150.000 vehículos cada día na cidade da Coruña. Bueno, gustaríame saber onde está. A respecto do tren, desde o BNG, no momento en que se coñeceu este recorte en servizos que ademais non só nos conectaban con Barcelona, sino que ademais conectaban a Coruña co interior de Galiza, o que fixemos foi facer unha pregunta, e de momento é algo provisional. Desde logo, nos estaremos ao carón da cidadanía da Coruña para reclamar que iso que se di que é provisorio, desde logo, sexa así, sexa algo momentáneo e que se recupere esta conexión. E que, desde logo, non é presentável que o Ministerio de Transportes diga que se pode facer un transbordo en Santiago, cando hai que lembrar que aínda non se recuperaron todos os servizos ferroviarios a Santiago de Compostela desde a pandemia. Polo tanto, exiximos, evidentemente, e compartimos a preocupación, e exiximos que o Ministerio de Transportes recupere todos eses servizos perdidos e mellore todas as conexións coa Coruña. A Coruña con Ferrol, a Coruña con Barcelona, a Coruña con Lugo, a Coruña con Ourense, todas as frecuencias e todos os servizos teñen que ser mellorados. E tamén hai que recordar que o BNG está detrás dese estudio que se desa implantación dos cercanías en ferrocarril que o Ministerio de Transportes está impulsando. Iso é froito dun acordo co Bloque Nacionalista Galego, que é o único que pon este asunto en riba da mesa e obriga o Estado a facer algo, non o Partido Popular. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Goberno local, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Bueno, imos a centrarnos na moción, non? Esa moción que trae aquí o Partido Popular para falar de Alfonso Molina. Decía a señora Beira, eu coincido con ela, decía ben, non? Houve un período longo de tempo. En primeiro lugar, mentras o PP gobernaba España, gobernaba Galicia e gobernaba no Concello da Coruña, a reforma de Alfonso Molina formou parte de múltiples anuncios publicitarios do Partido Popular. A realidade cal foi? Que a Coruña segueu esperando, lendo anuncios, pero sin un só trámite que puidera albiscar como mínimo o lonxe que se fora a facer algo. Podemos coller martes 8 de outubro de 2013. Negreira afirma que habrá obras en Alfonso Molina en el 2014. Entre o chau-chau do Partido Popular e o que fixeron está aquí. Publicidade e propaganda. Feitos, ningún. Siguiente.
7 de octubre de 2013, la ampliación de Alfonso Molina non se iniciará antes del 2015. Non, foi boa verdade que non se empezou antes de 2015. Podemos seguir, incluso non había problema de presupuestos naquele momento, ahora preocupa os presupuestos. El PP reitera que sí ampliará Alfonso Molina, aunque non figuren los presupuestos. Hai que enviala ás Cortes Xerais e incluso a Moncloa, porque pode ser de utilidade. Ahora que tanto lles gusta falar das cousas de outros sitios. En fin, isto é a credibilidade do Partido Popular. Menos mal que só gobernaron 4 anos en toda a etapa democrática neste Concello. Nos 4 anunciaron, facer non fixeron nada. Segundo lugar, algo moi obvio e evidente, tivo que chegar Inés Rei á alcaldía para que se rematara o proxecto, pasaran todos os informes sectoriais, se licitara finalmente o 26 de maio de 2023 e se adjudicara posteriormente. Terceiro, para que quede claro, as obras, baixo o noso punto de vista, avanzan con lentitude, con incomodidades propias das obras e, sen dúbida, levan un retraso que o Ministerio está xustificando nos múltiples problemas técnicos surdidos polos máis de 20 servicios afectados nas galerías e canalizacións interiores. Pero a este Goberno a explicación non lle resulta suficiente e por isto exiximos ao Goberno de España que se desatascara a situación que había con Exolum, concretamente, de aí que se prepare un modificado técnico correspondente para que neste mes, debería de estar aprobado neste mes de abril. Cuarto, a información sobre o tren a Barcelona foi dada a coñecer polo Goberno de España, que desminteu o que se decía e confirmou que se manterá o tren a Barcelona dende a Coruña. Hoxe, o que lles podo anunciar é que neste mes de abril, a finais de abril, se reunirá a Comisión de Seguimento co Estado, Concello da Coruña e Ministerio de Transportes, e a posición do Goberno Municipal é a que xa ten transmitido a nosa alcaldesa. Máxima exixencia para que aceleren coas obras. E segundo, esta mesma semana nos transmiteu o Ministerio de Transportes o compromiso para a licitación da segunda fase de Alfonso Molina antes do 31 de maio deste ano. Segunda fase denominada de integración ambiental, o que suporá a integración ambiental das marxes, coa creación de sendas peatonais e ciclistas en ambos laterais e a adecuación de zonas verdes. Con esta licitación daráse por tramitada a parte da reforma, ampliación e humanización de Alfonso Molina. Isto é traballo, son datos, exigencia máxima co Goberno de España, traballo constante e pasos adiante para conseguir os obxectivos. Remato, señor alcaldesa. Non, ten que rematar, sinto moitísimo para a seguinte, porque aquí vai todo igual. Votos a favor da moción. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do Partido Popular sobre instalacións deportivas municipais. Señor Mora. Muchas gracias de nuevo. Buenos días. Bien, en los últimos 7 años, el actual secretario general para Deporte, mi compañero Roberto García, hizo un trabajo excepcional, tanto aquí como en la otra responsabilidad que desempeñaba, y fruto de ello es que hoy está al frente de la gestión del deporte en toda Galicia. Su conocimiento del tejido asociativo, de la realidad de los clubes, de sus necesidades y las necesidades en general de la ciudad en el ámbito deportivo, los traía a los plenos poniendo de manifiesto sus puntos de mejora. Y uno de ellos es el mantenimiento de las instalaciones deportivas municipales. Y han hecho falta casi 2 mandatos enteros de Inés Rei al frente del Gobierno municipal para que los usuarios vayan a poder usar y disfrutar de unas instalaciones en unas condiciones mínimas aceptables. Han hecho falta, como digo, 2 mandatos, pero también varias mociones, diferentes ruegos. Y me alegro que haya sido a raíz de la primera moción que presento sobre esta área en la que se haya solucionado este asunto. En cualquier caso, señora Rei, es inadmisible que los usuarios de la piscina municipal lleven el tiempo que lleven sin poder usarla porque no se planifica y no se dan las soluciones adecuadas a los problemas. Es inadmisible, señora Rei, que los usuarios del campo de fútbol de San Pedro de Visma se jueguen el tipo, cada vez con riesgo de lesiones graves, cada vez que se acercan al área. Es inadmisible, señora Rei, que el punto 119 de su programa electoral sea el campo de tierra de Virxe do Carmen y se encuentre en el estado en el que se encuentra. Es inadmisible, señora Rei, que los chicos y las chicas que cada día usan los vestuarios de la torre, en vez de estar centrados en practicar el deporte, estén preocupados en cómo estarán las duchas
a las duchas a las que irán al terminar, o en el caso de las chicas, cuándo y en qué vestuario se podrán cambiar. Todo esto, como digo, es inadmisible. Por cierto, señora Rey, el punto 120 de su programa electoral promete desarrollar la candidatura de nuestra ciudad para ser sede del Mundial de Fútbol. Si las 125 promesas electorales que incluye su programa electoral las analizó con el mismo rigor y la misma serenidad que usted alega ahora, eso quiere decir que su programa electoral es una tomadura de pelo y eso es también inadmisible. Pero mire, tengamos ese contrato de mantenimiento o no, la ciudad sigue teniendo un problema muy importante con las infraestructuras municipales. Y ahora vemos con preocupación que también lo tiene el Ayuntamiento con la situación económica a la que nos ha llevado. ¿Puede garantizar las partidas asignadas en los próximos años? ¿Será el deporte el principal damnificado de su gestión económica? Lo vemos cada año al comenzar la temporada, cómo los clubes o los usuarios tienen que renunciar a poder practicar la disciplina que desean por el mero hecho de que no hay espacio para hacerlo. Eso nos lleva al punto 116 de su programa electoral, usar las instalaciones deportivas en los centros educativos en horario no lectivo. Es decir, lo que hace la Xunta, pero al revés, que cede sus instalaciones para que sean los centros educativos y las AMPAs las que se beneficien y den una solución a los usuarios. Una Xunta de Galicia que en los últimos 4 años ha invertido más de 9 millones de euros en actualizar sus infraestructuras. Es decir, le repito lo mismo que en mi anterior intervención, señora Rey. Usted tiene un problema en la ciudad con la vivienda y la Xunta le está dando una solución. Lo tiene el problema con el diseño futuro de la ciudad y el puerto lo lidera. Y lo tiene con la actividad aérea y la Xunta lidera este asunto. Pero usted tiene el problema con las infraestructuras deportivas y la Xunta es el que hace un verdadero esfuerzo inversor. Mire, como le decía anteriormente, es inadmisible que por su desidia, inacción y falta de planificación, las instalaciones deportivas vayan a estar sin contrato de mantenimiento. Espero que en 2027, cuando se siente ahí por última vez, el contrato esté adjudicado y que también lo estén los relativos a San Diego, el Castrillón o la piscina de San Amaro. Por todo ello, el Grupo Municipal presenta la moción registrada. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Mora. Turno para o BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. A verdade é que tiña pensado centrarme só na proposta do plan de instalacións deportivas, pero dixo o señor Mora unha cuestión que eu quería comentar. Dixo que o ex-concelleiro Roberto García, que por certo teño en boa estima, fixo moito por defender as instalacións deportivas municipais. Bueno, pode ser certo, non o sei. O que sí que é verdade é que quizáis tiña que ter feito a Xunta moito máis por defender as instalacións deportivas da Xunta na Coruña, porque dicir que o estado desas instalacións deportivas é boa, eu creo que é, dende logo, mentir. Ben, o PP trae agora unha moción propoñendo un plan para as infraestructuras deportivas municipais. Trátase unha vez máis dunha proposta que o BNG levaba no seu programa, que o BNG acordou incluir no acordo de investidura, que o BNG meteu nos orzamentos. Así que agradecemos ao PP que se una a nosa reivindicación. Dende o goberno tensenos dito informalmente que os estudos para o plan están en marcha, mas supónse que levan así bastante tempo sin que teñamos obtido resultados, polo menos polo de agora. E cal debe ser a finalidade dese plan director? Bueno, pois dende logo realizar un mapa das instalacións deportivas da cidade, identificar e resolver as carencias que podan existir e que existen, ampliar a súa dotación e elaborar un plan de usos que permita a optimización destas infraestructuras. E por que é necesario este plan director? Bueno, pois porque as carencias nas instalacións actuais multiplícanse. Por facer un breve repaso, simplemente, de asuntos que temos impulsado nos últimos meses dende o Grupo Municipal do BNG. O frontón de Riazor ten sufrido recentemente a falta de auga quente nos seus vestiarios e, ademais, o seu chan está desconchado e patinar nel é un deporte de risco, e saíno porque adestro aí. A piscina de Riazor ten sido obxecto de recentes intervencións que teñen suspendido o servizo e, a pesar diso, estivo unha semana ca caldeira estropeada, sen auga quente. Os polideportivos de Riazor necesitan de mantemento, pois nalgún caso nin se ven ben as liñas das canchas. O campo de golf da Torre está ás arañas, con espazos inutilizados e falta de mantemento. O campo de fútbol tamén, o campo de fútbol da Zapateira falla tamén o acondicionamento da súa herba. No polideportivo de San Diego, a demora na licitación
situación ten provocado recentemente que os usuarios e usuarias teñan que practicar deporte nun gimnasio con máquinas moi deterioradas. No Pazo dos Deportes é moi necesaria tamén a mellora da megafonía e que se mellore tamén o mantemento da zona exterior. En fin, non sabemos que a Coruña é unha cidade que ama o deporte e que isto provoca unha demanda moi alta, pero tamén creemos que este goberno debe estar á altura da súa veciñanza e o estado das instalacións deportivas municipais, o certo, é que deixan moito que desexar, o igual que o trato, por certo, os monitores das escolas deportivas municipais, verdadeiro alma do deporte municipal nesta cidade. E denunciamos, por suposto, todo isto, igual que denunciamos, como dixen antes, o estado das instalacións deportivas da Xunta na nosa cidade. Por tanto, anunciamos o noso voto favorable a esta moción. Moitas grazas, señor Soto. Turno de peche para o Goberno, señor Vázquez. Gracias, señora alcaldesa. Yo estoy en shock desde ayer con esta moción. Ustedes hablan de inadmisible. Mire, inadmisible es sacar un vídeo ayer con esta moción a todos los ciudadanos hablando del estado de las instalaciones y poniendo esta foto del frontón que es anterior a la pandemia. Esto es engañar a los ciudadanos. Esto es engañar a los ciudadanos. Poner el mantenimiento con una foto anterior a la pandemia. O sea, no está ni rocódromo montado. O sea, esto ya es alucinante. Pero tengo más, no se preocupen. Pero mire, como ustedes viven todavía cuando gobernaba, les voy a poner al día de lo que estamos haciendo. Mire, este gobierno ha contratado en enero del 2025 y con un plazo de ejecución de 16 meses que termina este mes de abril, la elaboración de un plan director de instalaciones en el que están participando clubes, entidades, federaciones, asociaciones de vecinos y más integrantes del tejido deportivo en nuestra ciudad. Un documento estratégico de referencia que oriente las decisiones municipales en materia deportiva durante los próximos años, alineando con los principios de sustentabilidad, inclusión y eficiencia de la gestión pública. Son los ejemplos que ustedes estaban dando. No hemos estado parados. O sea, hablan de la piscina. Mire, si el día que fueron a hacerse la foto hubieran ido al lado que estaba el rocódromo, tuvieran una foto actualizada, pero también la tendrían de la piscina, porque la que ponen en la piscina también es de años atrás. Mire, hubieran hablado con el técnico de la instalación o con los de mantenimiento y les hubieran explicado lo que es una avería y lo que es un mantenimiento, y que hay averías con que usted haga mantenimiento preventivo, pues hay averías. Y solo les digo que calentar el agua después de vaciar la piscina, pues son 2,5 grados por día. No es, o sea, hay que vaciar, pero son una piscina que lleva 360.000 litros y no tenemos un calentador para echarle agua caliente. Eso hay que calentarla. Entonces, si hubieran preguntado allí al técnico, porque van a hacerse la foto pero no preguntan nada, pues se hubieran enterado. ¿Me explico? Hablan de la ciudad deportiva de la Sena Iglesia. Pues con el gobierno de Inés Reyes, de que no hace nada, pues han cambiado los 5 campos. El último, el campo número 1, con coste de 357.000, o se ha sustituido las barandillas para dar más seguridad y mejorar la seguridad, 102.000, o se ha aprobado, ayer se adjudicó la reforma de los vestuarios, la primera fase, por 854.000. Hablan ustedes de San Pedro de Viesmo, saca usted una foto. Ya se ha licitado, ustedes van a las juntas de gobierno, ya se ha licitado la sustitución del césped de los 2 campos y otras intervenciones, 493.000. Junta de Gobierno, yo no sé si no lo informa, señor. En Iris, Campo de la Madosa, pues mire, se inauguró con este gobierno en 2024 y no hay nada, ningún problema, y si lo hubiese está en garantía. Palacio de los Deportes, se adecuó a la normativa eléctrica y se va a cambiar ahora el anillo de agua caliente para el tema que tenemos de las pérdidas de agua, 394.000. Se está haciendo un estudio de megafonía y de alumbrado para cambiar a LED. Polideportivo, puedo hablar. Campo de fútbol de la Lima, sustitución del césped, mejora del riego, cierre perimetral y renovación del sistema de agua caliente sanitaria y fontanería, 653.000. Sigo. Polideportivo La Mañor, San Francisco Javier, Sagrada Familia, reforma integral con fondos europeos, instalaciones deportivas de Nuevo Mesoiro, la rehabilitación del local de surf que se va a hacer en el del Matadero, o el Arenal de Bisma, que lo convertiremos en una instalación de deportes pionero de playa. Aprobada ayer su licitación, entre otros, también, Junta de Gobierno. Podría hablarles también del plan de barrios, que tiene un plan de mejora de equipamientos deportivos, donde se dotarán a pistas multideporte a los barrios, o del contrato de mantenimiento integral de instalaciones deportivas, que se aprobó ayer también, Junta de Gobierno, su licitación, que pasa de 300.000 a 800.000. Bueno, hablar de un plan de mantenimiento urgente, que es el objeto de esta moción, es desconocer la realidad, como pueden ver, ¿no? O sea, hablan ustedes de la Asunta. Por el pabellón de la Sardinera sigue cerrado durante muchos años. Por el Deportivo del Diña 2 cae agua, bueno, no se sabe, está cerrado. El campus de fútbol del Viña, hablan ustedes, una instalación
Sinto, señor Vázquez, rematou. Grazas. Votos a favor da moción? Grazas, queda aprobada por unanimidade. Rematan aquí as mocións e pasamos ás preguntas de resposta oral. Primeira pregunta que fai o señor Jorquera sobre a situación económica do Concello da Coruña. Os tempos son iguais que nas mocións, así que expriman os 3 minutos. Señor Jorquera, despois o señor Laje contesta. Cal é a situación económica do Concello da Coruña? Señor Jorquera, a situación económica do Concello da Coruña é unha situación sólida dentro do punto de vista estrutural, solvente, onde hai liquidez e hai unha execución do máis alto que se teña producido no último decenio. Ben, permítame en primeiro lugar que aclare por que formulamos esta pregunta, porque como é sabido, as preguntas hai que registralas con moita antelación na convocatoria do Pleno e a documentación que acompaña a mesma. No último mes houve medios de comunicación que titularon que a delicada situación económica do Concello levou o Mundial 2030 por diante. Segundo estas informacións, o ano 2026 traerá axustes que chocarían co investimento necesario. A raíz disto, o 23 de marzo, solicitei acceso ao informe da Tesourería Xeral relativo á liquidación do orzamento de 2025. E tiven que agardar 14 días até o pasado luns para que esta solicitude de acceso fose atendida. Iso sí, autorízase o acceso a esta consulta a partires do 22 de abril, un mes despois de feita a solicitude. Ademais, segundo a lei, a liquidación do orzamento debe confeccionarse antes do 1 de marzo do exercicio seguinte, aprobándose para a presidencia e dando conto pleno na primeira sesión ordinaria que se celebre. Por iso, o primeiro que fixen ao recibir a orde do día do pleno foi examinar os asuntos que figuraban na toma de coñecemento. 2.269 resolucións da Xunta de Goberno, 972 decretos da alcaldía, pero ningunha referencia específica á toma de coñecemento do decreto da aprobación da liquidación do orzamento de 2025, a diferenza do que se fixera, por exemplo, coas liquidacións dos orzamentos de 2023 e 2024. Mais, oh sorpresa, resulta que entre eses 972 decretos da alcaldía sí que está o de aprobación da liquidación do orzamento. O resultado orzamentario deita un balance negativo antes de axustes de máis de 16 millóns de euros, por mor, sobre todo, dun grande desfase entre a previsión e os ingresos finais, sumando a recadación neta e os dereitos pendentes de cobro. E para facer fronte a ese desaxuste, houbo que recurrir ao remanente líquido de tesourería para gastos xerais e, froito diso, ten un déficit de case 10 millóns de euros. Por iso, quero facer varios apontamentos. Como é sabido, o BNG votou en contra dos orzamentos de 2025. Pero estes resultados sí que poden afectar os orzamentos vixentes froito dun acordo entre o PSDG, PSOE e o BNG. E o goberno local en ningún momento nos advertiu de que a liquidación do orzamento de 2025 podería traer axustes que poden afectar os investimentos contemplados nos orzamentos de 2026. Ou iso, ou derivar os axustes ao 2027, deixándolle a pataca quente o novo goberno local que resulte das vindeiras eleccións locais. E ningunha cousa nin outra, señor concelleiro, nos parece seria. Por iso, pregúntolle, como vai facer fronte a esta situación? Porque de como se resolva vai depender que consideremos se o acordo orzamentario que chegamos para este 2026 segue tendo vixencia ou non. Moitas grazas. Gracias, señor Jorquera. Mire, primeiro, facerlle unha aclaración. Vostede dice que se atopou un decreto, dice, sorpresa. Non é sorpresa. O que debería de vostede saber é que precisamente hai unha temporalidade, hai que aprobar antes dunha data determinada un decreto con esa liquidación. Non é sorpresa ninguna. É a norma de funcionamento ordinaria cando se fala de recursos económicos. Por lo tanto, non é ningunha sorpresa, nin nada extraño. Vale. Vostede fai alusión a unha situación que, evidentemente,
solo se coñece cando se practica, digamos, toda a operativa a posteriori de pechar o exercicio. E no pecho do exercicio influyen elementos moi dispares. Vostede dixo, o remanente de líquido de tesourería recurreuse a él para facer fronte a gastos. Non. O remanente líquido de tesourería, señor Jorquera, destinouse á amortización de débeda. Por iso, cando pregunta pola saúde financiera do Concello, hai que diferenciar entre a situación contable nun momento determinado, é dicir, a foto que se produce no peche contable. O peche contable é unha cousa. Non sei que é o que hai que explicar, pero en calquera caso, saber que o remanente líquido de tesorería, por lei, hai que destinalo, en primeiro lugar, a amortización de débeda, eso fai que no ano 2025 este Concello non amortizara o que tiña previsto orzamentariamente, que eran 10 millóns de euros. Amortizamos 22 millóns de euros, é dicir, todos esos temores de que se o Concello está mal e todas estas cousas que falan a xente con bastante pouco coñecemento, o Concello no 2025 amortizou 22 millóns de euros en débeda. Se non se fixera esa amortización, a foto contable podría resultar positiva. Sí, eso e moitas outras cousas que lle podo explicar moi en detalle. Pero hoxe quero lle dar aquí un dato e facelo público porque me parece relevante. Creo que é un dato significativo. O Concello da Coruña no ano 2025 fixo un investimento récord de 48 millóns de euros en inversións, capítulo 6 e capítulo 7. É dicir, vostedes moitas veces dicen é que non executan. Bueno, pois só atoparán un ano, e ese ano é baixo o mandato tamén de Inés Rei, onde houvese unha cifra similar. Non hai en toda a historia do Concello da Coruña un investimento tan elevado como o que se produxo no ano 2025, e así o podrán ver na liquidación deste curso ao que estamos referidos. 48 millóns de euros en investimentos. Vamos con outro dato que non é menor. A débeda viva do Concello. Todos os que teñen un problema con respecto a como se manexa a débeda do Concello. A débeda viva do Concello é dun 16%. Por lo tanto, moi alonxada de calquera parámetro de inseguridade, pero sobre todo moi por debaixo da de calquera outro goberno nos últimos 15 anos. Pero moi por debaixo. É dicir, aquí, co goberno do Partido Popular se chegou a 100 millóns de euros de débeda e unha carga financiera en débeda infinitamente superior a que hai hoxe. Por sorte, hoxe temos o doble de orzamento, casi o doble de orzamento, e casi a mitade de débeda que naquel momento. Por lo tanto, saúde financiera, pois mire, hai outro dato significativo. O período medio de pago a provedores nos últimos 6 meses estivo non só por debaixo dos 30 días, sino que estivo por debaixo dos 20 días. E, por certo, no cómputo anual ou no cómputo de todo o mandato, de 33 meses de mandato, 2/3 do mandato, o PMP estuvo por debaixo de 30 días. E máis, a media dos 33 meses é de 29 días. Por lo tanto, saúde financiera, solidez económica, e, por lo tanto, se hai que facer algún axuste derivado da realidade contable, pois se falará, pero en ningún caso periga ningún investimento nin ningún servizo. O que se fixo foi traballar con previsión e, por lo tanto, non teñan temores, sobre todo, intenten ver as cifras con coñecemento e non co a situación contable. Grazas. Segunda pregunta do Venegas sobre memoria, señora Queixas. Considera de verdade o Goberno local que está a realizar un traballo constante para restablecer a memoria das persoas que sufriron a represión fascista na nosa cidade? Sí, o considera este Goberno municipal constante e con feitos concretos. O Goberno local está a desenvolver durante este mandato un traballo continuado en memoria democrática a través de órganos estables, de actuacións institucionais, de programación pública e de cooperación co tecido memorialista e tamén coa Secretaría de Estado de Memoria Democrática.
Pois, como sempre, señor Castro, a realidade dos feitos desmente a ficción das súas palabras e, máis unha vez, deixa en evidencia algo que é moi importante, que é o descrédito do goberno da alcaldesa Inés Rei. Porque a imaxe que lle está a transmitir este goberno local á veciñanza da Coruña é ben diferente a un verdadeiro traballo constante de restitución da memoria das persoas que sufriron a represión fascista na nosa cidade. Ás veces, temos que dicir tamén que mesmo parece que ese traballo constante é para obstaculizar ou mesmo para incumprir a Lei de Memoria Democrática. E como di o refrán, dime de que presumes e direiche de que careces. Pode presumir o goberno de Inés Rei de incumprir o regulamento do Consello de Memoria Democrática? Tiña que ser convocado, como mínimo, unha vez cada 6 meses e en 3 anos de mandato celebrouse en 2 ocasións. Noutras 3 foi convocado e adiado. Pode presumir o goberno de Inés Rei de non dar un só paso para cumprir o acordo do pleno do mes de xuño do ano pasado de mudar o nome da rúa Sanjurjo de Carricarte, alcalde fascista, polo de diplomáticos de Monte Alto, que son a representación dos valores democráticos? Pode presumir o goberno de Inés Rei de incumprir desde o ano 2020 o acordo que contempla a instalación en Monte Alto da escultura dos Irmáns da Lixivia, realizada por Ramón Conde e sufragada íntegramente por Selva García, sobriña dos 3 irmáns fusilados polos fascistas na nosa cidade en 1936? Pode presumir o goberno de Inés Rei de non lle dar curso neste pleno ás propostas do Consello da Memoria Democrática e de ignorar xa dende hai 6 anos o informe do Instituto José Cornide encargado polo propio goberno municipal sobre a retirada de honras e distincións a persoas que participaron activamente no golpe de Estado de 1936? Ou pode presumir este goberno de ocultar nun caixón e vetar neste pleno o debate sobre a aplicación deste informe que permite retirar do rueiro coruñés os nomes dos represores do franquismo? Os feitos testemunhan que este goberno non fai un verdadeiro traballo constante para restablecer a dignidade da memoria das persoas que sufriron a represión fascista na nosa cidade. Os gobernos pasan e volvense pasado. A memoria, a verdade e a dignidade son presente continuo e, ademais, son semente de futuro. E deste futuro de xustiza, de dignidade e de reparación das vítimas do fascismo e das súas familias é no que acreditamos no BNG e para o que sí facemos un traballo constante e por iso seguiremos exixíndollo tamén a este goberno local. Moitas grazas. Sí, bueno, a ver, isto xa por reiterado non deixa de ser chamativo. Sempre que se produce algún debate ou algún avance non coas entidades memorialistas ou no seo do propio Consello da Memoria Democrática encontramos unha iniciativa do BNG no pleno que eu entendo políticamente que queiran non utilizar para apropiarse dunha cuestión que eu digo a verdade, é de todos. E cando digo todos non exclúa a ningún grupo político desta corporación. É de todos porque de todos é a defensa da memoria democrática e eu creo que fraco favor lle facemos á mesma se intentar monopolizar ou patrimonializar o que é de todos. Rapidamente, pois efectivamente sí que se teñen feito moitísimas cousas, como solicitar a identificación e reconocemento de lugares da memoria democrática ao Ministerio, unha programación estable específica na Casa Museo Casares Quiroga prácticamente semanal, apoio constante ao tecido memorialista da nosa cidade e, efectivamente, facer ese traballo constante tamén no restablecemento da memoria das persoas que sufriron a represión fascista. Pero isto, como xa é moi manido, eu quero facer unha reflexión e facer un chamamento á responsabilidade. Eu creo que mentres debatimos entre os que temos claro isto, estamos a facer un favor precisamente ao objetivo contrario que perseguimos. E vou a poñer algún exemplo. Bueno, vou facer unha cousa, vou autorreivindicarme, algo que non me gusta facer nada porque non teño nada que reivindicar. Pero este concelleiro hai prácticamente 19 anos, o 24 de setembro de 2007, noutra corporación, impulsou, presentou e sacou adiante unha proposta para eliminar toda a simboloxía, rúas e demás franquistas noutro concello, por unanimidade,
por unanimidade, co voto a favor tamén do Partido Popular, e o fixo en base a un traballo serio, riguroso e de consenso. Traballo que é o que quere facer a nosa alcaldesa no caso da Coruña. Estamos a falar que iso foi no 24 de setembro de 2007, xa vamos maiores para algunhas cousas. Non vellos, pero sí maiores. Antes incluso, debo ser a única vez xunto co meu nacemento na que cheguei antes de tempo a un sitio. Antes incluso da entrada en vigor da Lei de Memoria Histórica, porque isto se aprobou nun pleno o 24 de setembro de 2007 e a Lei de Memoria Histórica se aprobou o 28 de decembro de 2007. Bueno, inaudito, pero é así. Cheguei antes de que entrase en vigor esa lei. Bueno, que quero dicir? Eu, se agora collera o manual da demagoxia, eu podería falar de que o que fixo ou non fixo o BNG nun goberno de 2007 a 2011, onde estivo 3 anos e medio a lei de memoria histórica en vigor. Porque, claro, se siguen existindo esas cousas agora que critican, tamén o estaban daquela, non? Non sei que o que se fixo. Se eu tirara do manual da demagoxia, podía falar que en Pontevedra estamos ali na Alameda mirando para a Cruz dos Caídos, edulcorada ou branqueada como cruz do soldado descoñecido, e despois de 27 anos, se non me falla a memoria, dun goberno do BNG. Por certo, alcalde a quen teño moito respeto e que ten feito unha gran xestión en Pontevedra. Pero, efectivamente, iso está aí. Realmente vale a pena tirar do manual da demagoxia e intentar apropiarnos de algo que é de todos. Cada vez que se produce un avance, vamos ao pleno a intentar... vou a ver se eu... eu creo que é un tema tan serio, tan de cidade, tan de país, e tan, obxecto de consenso, ou debería de ser que deberíamos, efectivamente, de tratalo como un obxecto absolutamente de Estado, por decirlo de algún xeito. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do BNG. Señora Beira. Sí, cal é o interese de Inés Rei en legalizar os VTC na Coruña? Grazas, señora alcaldesa. O interese deste goberno é moi claro. Defender unha mobilidade equilibrada, sostible, garantir o servizo público do taxi e, por suposto, cumprir a normativa vixente. Pois ben que o disimulan, señora Díaz. En todo caso, a min o que me gustaría saber realmente é que é o que empurra a alcaldesa Inés Rei cun fervor extremo a defender a legalización dos VTCs en cada intervención radiofónica, en cada oportunidade que ten. Desde logo, sen ter en conta cal é a súa situación no pleno. E hoxe quedou moi clara cal é a situación do Goberno Municipal neste pleno do Concello da Coruña. Miren, volvemos a repetir outra vez. Non hai un conflicto VTC-taxi. Hai un incumprimento constante da normativa local e autonómica por parte dos VTCs que fan viaxes urbanas. Señora Díaz, co permiso, co beneplácito, coa complicidade expresa do goberno de Inés Rei. E queremos saber cal é o interese neste tema. Porque, miren, aquí hai un servizo público que é o taxi, que é o servizo público, volvo a repetir, que ten que implementar melloras, desde logo, as que sexan necesarias, pero para iso están vostedes aí sentados e para iso vostedes gobernan, pero que hai que defender. Hai que defender o sector do taxi. E vostedes o que fan é atacalo. E atácano para defender os VTCs, as virtualidades dos VTCs. Esas que inflan os prezos cando hai máis demanda. Nese momento en que falta, según a señora Rei, faltan taxis. Nese momento é cando as empresas dos VTCs, Uber, Cabify, Bolt, todas esas inflan os prezos. E iso, señora Rei, señora Díaz, goberno local, promocionar este tipo de transporte público que especula cos prezos, non é moi de esquerdas, non é moi de esquerdas promocionar isto. E, desde logo, a nós o que nos gustaría é que a señora alcaldesa estivese tan interesada en legalizar os VTCs como en impulsar o novo contrato de transporte público, que levamos 1 ano e 4 meses con el caducado,
que sabíamos desde 1986 que iba a caducar en decembro de 2024. E segue caducado. E os traballos seguimos esperando por eles. Que é unha auténtica vergonza. E a señora Rei non se pronunciou ningunha soa vez sobre este tema. E non a vexo tan involucrada, desde logo, en que as coruñesas e os coruñeses teñamos mellor transporte público en autobús, que sería o que realmente complementaría o servizo do taxi, non está tan interesada en que iso se impulse. Pero en que os VTCs funcionen como lles dá a gana na nosa cidade, sí. De verdade que algún interese ten que haber. Nada máis. Grazas. Bueno, primeiro, señora Beira, creo que compre situar ben as cousas. En primeiro lugar, este goberno defende o taxi e sempre defendeu o taxi como servicio público esencial, como un elemento clave da mobilidade cotiá da cidade, como un servizo á cidadanía da Coruña. E precisamente por iso pensamos que o debate hai que facelo con rigor e alonxado desas argumentacións simplistas. Por certo, unha anotación con respecto ao contrato do bus non está caducado, está prorrogado, que non é o mismo. En segundo lugar, falar con precisión tamén do marco competencial, porque a autorización e a regulación dos VTC non depende do Concello, depende da Xunta de Galicia, da Xunta de Galicia do Partido Popular. Hai unha normativa autonómica que condiciona esta materia. E aquí, pois a Xunta, como digo, ten o papel fundamental. A Xunta é a que está autorizando a discreción esas autorizacións de VTCs a nivel exponencial, cada vez máis sin ningún límite. E aquí o Concello único que pode facer é actuar baixo as súas competencias, que é cumplir a legalidade vixente, facer cumplir. Sí, non hai complicidade, cumplimos a legalidade. E, en terceiro lugar, este goberno pois actúa con transparencia, porque non partimos de decisións pechadas. Dixen en este pleno en varias ocasións que sopesaremos se se redactará unha ordenanza sobre VTCs ou non, e para iso abrimos un proceso de participación que estivo aberto durante mes e medio, é dicir, antes de actuar, escoitamos, antes de decidir, sopesamos, e a partir deste proceso que se abriu, pois analizaremos si procede ou non esta ordenanza a partir dese sentir mayoritario da cidadanía e das entidades implicadas, porque nós, como digo, creemos que isto ten que partir da participación, do diálogo. En resumo, actúase con responsabilidade, con transparencia e dentro da legalidade, defendendo sempre o taxi e traballando por unha mobilidade mellor para coruñeses e coruñesas. Grazas. Moitas grazas ao BNG. Pasamos xa ao Partido Popular coa primeira das súas preguntas sobre barrios. Señor Deus, ten a palabra. Bo día a todos e moitas gracias. Por que Inés Rei non trata por igual a todos os barrios? Gracias, señora alcaldesa. Señor Deus, a alcaldesa Inés Rei trata a todos os barrios non por igual, senón respondendo ás necesidades que ten cada barrio. Porque supoño que todos entenderemos que non se pode facer o mismo en todos os barrios, nin todos teñen as mesmas necesidades. Agora, non só os trata ben, os trata con xustiza e, sobre todo, procura atendelos con un plan de barrios que é a primeira vez que se aproba neste Concello. O cal, o que non viron nunca cando gobernaba o Partido Popular foron algúns barrios que houvese atención. O que hai agora, pois é propostas que trasladan e todas se están escoitando, todas. Agora, creo que o único que queda claro do mandato de Inés Rei é que se algo fai é atender os barrios da cidade. Hai moitas demandas, eso sen dúbida, pero todas elas se van atendendo en función do que se pode facer en cada un deles. Eso é a política realista. Le realizamos esta pregunta porque en las visitas que todas las semanas realizamos a los barrios, los vecinos siempre nos indican lo mismo, que el gobierno municipal ni se le ve ni se le espera y que el abandono de los barrios es total. En numerosas mociones traídas por nuestro grupo del Partido Popular a este pleno hemos reivindicado las peticiones que nos hacen los vecinos. Todas las mociones tienen algo en común, que se aprueban por unanimidad y luego el gobierno municipal no las cumple. Los vecinos ven como Inés Rei ignora los barrios. Y la demostración más palpable de que esto es así es los más de 7 millones de euros
que en los dos mandatos de Inés Rey ha dejado de invertir en los barrios, lo que habría supuesto un impulso en la modernización y la mejora de los servicios. Hay dos temas que siempre salen cuando hablas con los vecinos: la limpieza del espacio público y el mantenimiento de calles y aceras. Que la limpieza en los barrios de la ciudad está descuidada no hay más que verlo. Es imposible ver una limpiadora por las aceras, un camión limpiando las calles. Como dicen los vecinos, eso solo es para el centro. Lo mismo podemos decir del mantenimiento de las aceras. Si caminas y paseas por cualquier acera de cualquier barrio, te encuentras siempre con alguna acera deteriorada. Dicen los vecinos, nos cansamos de llamar, pero no viene nadie. Esta situación se puede comprobar también por el gran número de caídas que se producen y las reclamaciones que se realizan al concello. Lo mismo podemos decir de las calles de los barrios. Hay barrios que compiten ya por saber quién tiene el socavón más grande, porque el estado del pavimento está totalmente en un estado lamentable. Y sí, hay contratos de mantenimiento, pero cuyas partidas se emplean en realizar obras sin licitaciones. Esta situación contrasta con los casi 8 millones de euros que se están empleando en los cantones, una obra que muchos coruñeses no entienden de la forma que se está ejecutando. Esperemos que no se convierta en una nueva alcalde Marchesi a la vista de los deterioros que ya se están produciendo en las zonas ya ejecutadas. Pero quizá lo que más ha llamado la atención a los coruñeses en estos días es la colocación de protecciones en las zonas ajardinadas del centro y de los barrios. Nos referimos en primer lugar a la calle San Andrés, en donde para proteger unos jardines que se han hecho y que se encontraban en un estado lamentable, porque al no estar protegidos los peatones pisan, los perros hacen sus necesidades, los coches aparcan encima, se han visto en la necesidad de corregirlos y poner unas protecciones. Eso sí, son unas protecciones de diseño con hierro. Esta situación contrasta con lo que se ha ejecutado en los vallos, en la calle Santander, en donde los vecinos se han encontrado con unos jardines en donde se han colocado unas tablas de madera tipo establo, de esos que tanto le gustan a la señora alcaldesa. Ya sé que me van a decir que son provisionales o que la obra está en el Ecuador y no lo entendemos. Díganselo a los vecinos, que no entienden su estética. Y por supuesto no puedo olvidarme de su última inauguración, el nuevo Parque del Agra, un verdadero despropósito o, como han dicho los vecinos, esperpéntico. La decepción ha sido tan grande que después de tantos años de espera, la gran novedad de ese parque es haber hecho un muro agresivo incluso a la vista. ¿Y dónde está el parque? ¿De dónde sacan el valor para inaugurar en este estado algo así? Pues lo han hecho sin ruborizarse. Esta obra contrasta con el gasto de más de 1 millón de euros en el nuevo parque de la Plaza de Portugal. Por cierto, hoy han hurtado al Pleno, ustedes y el BNG, del debate de lo que está ocurriendo en el Parque del Agra que nos gustaría que se hubiese producido. Confío en que la situación económica en la que parece que se encuentra en este ayuntamiento y a la que ustedes han llevado a este concello no redunde en una disminución de las inversiones en los barrios como ha ocurrido en años anteriores. La pregunta es la misma: ¿por qué Inés Rey no trata por igual a todos los barrios? Muchas gracias. Gracias, señor Deus, polas súas aportacións. Evidentemente non temos a mesma visión. Vostedes veñen aquí a falar dos barrios, pero eu creo que cando falan dos barrios, incluso chegan a despreciar os veciños dos barrios, incluso chegan a descoñecer o que demandan e solicitan as veciñas e veciños dos barrios. Si, non sei que é o que lle sorprende, porque só hai que ir á hemeroteca para escoitalos, preguntando por que se fan determinadas actuacións nalgúns barrios, que a ver que veciños as reclaman. O problema é que ao mellor vostedes ou non falan cos veciños, ou despois de que falan cos veciños teñen memoria selectiva e esa parte a borran. Vostedes chegaron a propoñer nesas non sei cantas centos de propostas, recórdolle, que o debatimos aquí nun pleno fai ben pouco tempo, pedían unha estación de Bicicoruña en Pedralonga, e eu o que lles dixen é que, bueno, que o mellor non estaría de máis que foran por ali a ver que a estación de Bicicoruña levaba meses posta. E como a eso hai centos de exemplos. Hai que recoñecerlle que a única actuación que recordan os coruñeses e as coruñesas da alcaldía do Partido Popular é a actuación no Parrote. E está ben. É que eu creo que, ademais, non é necesario descalificar nada. As cousas que todo o mundo pode disfrutalas están aí á vista. Bueno, xa manda truco que teñamos que nos ser os que fagamos o recoñecemento desa obra que fixo o señor Negreira cando era alcalde. Quer dizer, os propios do Partido Popular non son nin capaz de reivindicar o único que recordan os coruñeses que fixeron. Pero, bueno, eso vai no seu debe. O que sí teñen claro é que non se acordan que fixeran nada nos barrios. Porque, mire, o goberno de Inés Rey ata a data conta por innumerables actuacións os investimentos en barrios.
falar da saúde económica do Concello, cando ano 2025 este Concello invertiu 48,1 millóns de euros en actuacións prioritariamente en barrios e vivir nunha realidade paralela. É dicir, 48 millóns de investimentos. O que si recordarán vai a ser quen abreu a piscina e o centro deportivo do Castrillón, quen ten apostado pola humanización da Sagrada Familia, quen acadou 12 millóns de euros para mellorar os barrios dos Mallos e da Sagrada Familia, quen dota de equipamentos a barrios que non tiñan absolutamente nada, ou, por que non decilo, quen puxo en marcha o novo mercado municipal de Monte Alto, ou quen pon en marcha a reforma de Santa Lucía na Falperra, ou quen remata e convirte Xusán nun lugar onde vivir non sexa estar nun solar. Podemos falar das actuacións que fai este goberno e que as fai nos barrios. E que aquí veña o Partido Popular a falar do Parque do Agra, a verdade é que moito valor. Fai máis de 20 anos que estaban esperando a que alguén resolvera unha situación que era inexplicable. Foi este goberno e esta alcaldesa a que puso a disposición dos veciños un espacio que vai a ser millorado e que vai a ter unha segunda fase. Por lo tanto, creo que do que se trata é de contrastar. E que é o que fai o PP? Falar dos barrios, pero coñece cales son as demandas, enténdeas. Eu dubido moito. Nós imos a seguir traballando con ese plan de barrios e, desde logo, imos a seguilo facendo ca mellor disposición, escoitando tamén as súas propostas, señor Deus, tamén as súas propostas. Moitas grazas. Segunda pregunta do Grupo Popular sobre VTCs. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Por qué la policía local no sanciona a las VTCs que incumplen la normativa? Grazas. Este goberno cumple a normativa e actúa con responsabilidade. Dende logo, o que non imos aceptar é que nos veñan a dar leccións aqueles que teñen as competencias clave nesta materia e non as están a aplicar. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, yo veo que hay temas que hoy en este pleno se están repitiendo porque son de interés para la ciudad y los grupos políticos estamos muy preocupados. Por eso mis primeras palabras es decirle, señora Beira, que asumo totalmente su intervención respecto a las VTCs. Y estoy totalmente de acuerdo con usted con lo que ha dicho. Incluso con aquello que dijo que este gobierno municipal ya no hace política de izquierdas. Hace mucho tiempo que este gobierno municipal no hace política de izquierdas, pero sí, por supuesto, mucha demagogia, mucho anuncio, mucha palabra, pero pocos hechos. Mira, hoy vamos a hablar, decía la señora Díaz, que cumplían la legalidad. Mire, yo cuando escucho las declaraciones de la alcaldesa en la radio, diciendo que, bueno, poco menos que llamando a que la gente incumpliera la legalidad, me preocupa. Me preocupa porque es un representante del poder público y nosotros somos los primeros que tenemos que dar ejemplo. ¿Usted cree que es cumplir la legalidad de, como usted dice, que hasta el día de hoy no haya ninguna sanción impuesta por la policía local a la VTC? ¿Usted cree que es cumplir la legalidad de que hasta el día de hoy haya más de 250 sanciones que la Xunta ha enviado al Concello y que únicamente se han notificado 36? ¿Cree que usted que esto es cumplir la legalidad? Yo no sé qué tienen ustedes con las VTC. Lo que sé es que están permitiendo que campen a sus anchas. Y lo que sé que están dando un mensaje, que lo dicen los propios taxistas, que ellos que son pueden hacer lo que quieran, porque no van a ser sancionados. Mire, los taxistas no quieren privilegios. Olvídense. Los taxistas incluso hablan de la convivencia pacífica entre los VTCs y los taxis, pero piden, lo que sí piden, es que se cumpla la normativa, que es lo que ustedes a día de hoy lo están haciendo. Y este es el descrédito también que hablaba la señora Queisas del gobierno de Rey. Porque mire, dice la alcaldesa, esto no se puede solucionar con sanciones. ¿Y cómo lo vamos a hacer entonces? Si no se va a solucionar con las sanciones. Claro, ustedes mismos reconocen lo que está pasando con la policía local, que a día de hoy, ya digo, no ha tramitado ninguna sanción. Mire, hoy hemos visto muchas cosas en este pleno, lo dije antes o lo dije ahora. La debilidad del gobierno de Inés Rey. Me preocupa porque esto nos afecta después a toda la ciudad. Yo no sé si la alcaldesa ya no tiene autoridad. Hemos visto cosas hoy aquí tremendas de asuntos que se traen a pleno, que no se aprueban, incluso que ni siquiera se hace defensa cuando recibe graves acusaciones de ella, pero también si la ha perdido o si ya no la quiere ejercer. Pero cuando una alcaldesa renuncia al liderazgo, renuncia a ejercer autoridad,
anuncia y pide que no se cumplan las normas, las ciudades al final se ven muy perjudicadas porque caen en picado. Y esto es lo que está pasando en esta ciudad de La Coruña, que en estos momentos ni tiene líder ni tiene alcaldesa. Muchísimas gracias por su atención. Grazas. Pois, mire, señor Lorenzo, o que pasa é que vostede aquí non trae unha preocupación real. O que trae unha estrategia política baseada en xerar dúbidas, pero dúbidas onde non nas hai. Porque este goberno non está activo e a policía local actúa conforme a normativa dentro das súas competencias. Cando hai infraccións acreditadas, obviamente tramítanse os expedientes, pero sempre baixo garantías, porque nós o que non facemos son titulares sen sentido, o que facemos son procedementos administrativos serios. Hai algo que vostede omite e é que a Xunta do seu partido ten competencias directas na regulación e no control e inspección dos VTC. E leva anos, como dixen antes, permitindo ese crecemento desmesurado das licencias, das autorizacións dos VTC sin ningún estudio que avale todas esas autorizacións. É sen un control efectivo incluso dos vehículos ou das plataformas. Ademais, hai algo que me resulta bastante rechamante, que falaba vostede en prensa, de que a Xunta enviou 245 sancións ao Concello. Oxalá enviaran as sancións. O que envían son actas de infracción, que non é o mismo para que o Concello faga esas sancións. Entón, estamos a falar, ademais de que hai vehículos que levan moitas actas de infracción, moitas. Entón, a pregunta é clara: que fai a Xunta ante esa reiteración de infraccións? Porque os seus inspectores levantan actas dos mesmos vehículos, pero non fan nada. Entón, cantas máis fan falta? O que non parece razoable é seguir levantando esas actas sin consecuencias. Entón, o que nos reclamamos á Xunta é que cambie ese marco normativo e estableza mecanismos eficaces que inclúan a posibilidade de revocar esas autorizacións, porque o que está claro é que o sistema non está a funcionar. Levamos, que vostede non o cree, pero levamos 40 incoacións de sancións de 117 actas de infraccións. Que, por certo, como lle dicía, 245 falaba vostede en prensa, xa levamos 272 actas que nos envía a Xunta, que tampouco sancionan, envían as actas para que nos traballemos. E, cambiando de tercio, nós sí que defendemos o servizo do taxi. Defendémolo, como dixen, como unha parte fundamental da mobilidade da cidade. Pero defendelo non é facer ruído político, é actuar con responsabilidade de seguridade xurídica. Así que o que non imos facer é, como Partido Popular, crear un problema desde a Xunta, despois virlle o Concello a que lle solucione. Nós actuamos cumprindo a normativa e defendendo o interese público. O que esperamos é que quen ten as competencias nesta materia, que é a Xunta, repito, deixe de mirar para outro lado e asuma dunha vez a súa responsabilidade. Moitas grazas. Última pregunta do Grupo Popular sobre o Parque da Agra. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Considera Inés Rey que el recién inaugurado Parque del Agra es el parque que se merecen los vecinos del Agra del Orzán? Señor Lorenzo, dixeno antes na anterior resposta e digo yo a vostede, ninguén, ata que chegou a alcaldesa Inés Rey, resolveu unha demanda histórica dos veciños da Agra do Orzán, con respecto ao Parque do Observatorio. Eu o que lle podo contar son as xestións que se fixeron e que finalmente tiveron éxito e que hoxe hai un espacio público recuperado para a cidadanía e aberto. E o que lle podo anunciar hoxe neste pleno é a segunda fase do Parque do Observatorio. E podo decirte que o obxectivo deste goberno é, para a primavera do 2027, poder dispor desa segunda fase. Creo que traballar por obxectivos e facelo con rigor creo que é o correcto. Podría citarlle a hemeroteca, e teño aquí abundante, tamén sobre o Parque da Agra, desde momentos nos que o propio Partido Popular gobernaba, el Agra demanda confirmas,
Vale? É dicir, podo recordar que incluso na época do señor Jorquera, que me perdone a alusión, no ano 2008, preguntaba o señor Jorquera no Senado si estaba previsto el traslado de las instalaciones y poder dispoñer dos 7.800 metros que rodean as instalacións do observatorio. 17 anos pasaron. Pois con Inés Rei, señor Lorenzo, é cando se conseguiu iso. E xa lle digo que poden seguir insistindo, pero en calquera caso creo que hai unha realidade palmaria, que é un traballo e unha planificación e ir conseguindo cousas que durante 20 anos todos os que estuveron antes gobernando non o resolveron. Agora si hai un espacio a disposición dos veciños e veciñas e ten previsto unha segunda fase que lle anuncio hoxe, donde haberá un parque infantil nese parque do observatorio. Gracias, señora alcaldesa. Desde luego, señor Laje, escuchándolo, es muy preocupante todo lo que se escucha en este pleno y lo que estamos viendo. Decir usted que el Partido Popular tenía valor de hablar de Lara Lorzán. Valor tiene usted en decir todo lo que dijo ahora y no ponerse rojo y no ponerse colorado. Usted esto que ha dicho, cuénteselo a los vecinos. O sea, usted me está llamando parque a una Leira Park. Usted sabe cómo abrieron aquello, estuvo allí, lo vio. Porque mira lo que dicen los vecinos, un espacio sin terminar, sin zonas infantiles, sin servicios básicos, sin sombras, sin equipamientos, aceras en mal estado, problemas de drenaje, muros sin rematar y menos espacio del esperado. Esto es lo que cuentan los vecinos y usted quiere ponerlo en valor. Porque claro, al final, ¿sabe qué me preocupa? ¿Qué es esa realidad? Esa realidad paralela en la que ustedes viven, que creen que diciendo las cosas que son verdad. Y la realidad, como dijo la alcaldesa, no soy idiota, no inaugure Central Park, no. ¿Qué hacen los idiotas a los demás? Y vas hoy aquí, ustedes celebraron una Leira Park. Y hoy hemos hablado mucho, y había que hablar mucho más del Agra de Lorzán. Pero también hemos hablado mucho de parques y han hablado también mucho de la situación financiera de este ayuntamiento. Sé que dentro de unos días, salió el otro día, van a también actuar sobre el parque de Visía. Lo van a hacer con un crédito, parte con un crédito. Le recuerdo, por lo que usted dijo antes, que lea lo que dice el interventor respecto a eso. Dice que, dado el informe de intervención de la legislación 2025, se insiste en la necesidad de evaluar la capacidad del ayuntamiento para financiar el crédito. Ante la incertidumbre que se deriva de la situación económica que refleja la liquidación del 2025. Como vive usted en esa realidad paralela, vamos a esperar al informe del interventor. Pero ya le digo, apunta maneras. Porque ya diciendo en temas de inversión que ustedes van a pedir crédito, dice, cuidado, mucho cuidado, que esto no va así. Mire, yo no sé qué ya se les puede decir más. Después de escucharle a usted, después de poner en valor la Leira, después de decirle que los vecinos la aplauden, después de que todo el mundo está encantado, después de traernos hoy todo lo que era el urbanismo en el Agra y luego retirarlo porque no han negociado, están ustedes muy débiles, pero sobre todo lo que están demostrando es que no son capaces de gestionar esta ciudad. Esta ciudad necesita un cambio, necesita otra forma de gobernar y más pronto que tarde esto va a pasar, porque los ciudadanos desde luego ya no aguantan ni más mentiras, ni más demagogia, ni más engaños. Gracias por su atención. Gracias, señora alcaldesa. Gracias a vostede, señor Lorenzo, pola súa atención. Xa sabe que conta con noso apoio para ser o candidato do Partido Popular. Parécenos que é un moi bo candidato e o gallá dure moito tempo como candidato. Si lle podo decir que antes de vostede xa estuveron unhas cuantas personas na súa silla desde que Inés Rei é alcaldesa. Solo para que o saiba. Porque a mellor é algo que pasoulle desapercibido. E foron pasando un detrás de outro. E agora está vostede. A nós gústanos.
Vostede pasouse todo o pleno facendo comentarios que non veñen a conto. En fin, se falara con un pouco de rigor, sabería que o 98,3% dos asuntos que se debatiron neste pleno foron aprobados neste mandato. E o reto a que se atopa algún concello en Galicia que teña este nivel de porcentaxe de aprobación como o que temos nós, pois o podamos debatir. Creo que iso é froito do diálogo, da negociación, a pesar de non ter maioría absoluta. Fíxese vostede que vostedes tuveron maioría absoluta e duraron 4 anos. Vexo que vostede non quere falar nin do Parque do Observatorio, nin das xestións que non fixeron, nin de nada. Vostede veu aquí a soltar o seu speech e é respetable. Vostede pedíanos que executáramos o orzamento. Agora que executamos o orzamento de forma intensa, pero total é igual que yo explique que non yo explique, porque total non o vai a entender, e está demostrado que non o entende. Cando se invirten 48,1 millóns de euros nun ano, que é unha cifra récord, non sei que é o que poden decir. Con respecto a escoitar os veciños, eu creo que a alcaldesa escoita as veciñas e os veciños. E cando os veciños demandan unha actuación, non se lle día todo que sí. O que se procura é escoitar, atender e responder o mellor posible. E iso é o que fai o conxunto do goberno todos os días. Por iso, se vostede fala de calquera barrio, se pode falar dunha actuación deste goberno. Que ese é o contraste cando gobernaba o Partido Popular. Que a xente pode acordarse dun burato que había no Parrote ou pode acordarse, pois, do que está facendo este goberno. Moitos anos esperando por moitas actuacións, señor Lorenzo. Así que, algunha proposta? Se non hai propostas... Moitas grazas, señor. Grazas a vostedes, señor Laje. Rematan aquí as preguntas. Moitas grazas. Imos cos rogos. Comeza o Grupo Municipal do BNG. Na rúa Violetas, no barrio das Flores, existe un muro en moi mal estado detrás do Centro de Formación Violetas de Cáritas. Hai máis de 2 anos colocouse un balado de plástico que aínda continúa ali, sen que se tomasen as medidas axeitadas para solucionar o problema. Como se poden ver nas fotografías que ilustran o rogo, o muro presenta numerosas fendas e mesmo un visível risco de caer. Alén das molestias que causa un balado tan grande, é necesario actuar de inmediato no muro de formigón que tanto risco ten para a veciñanza e transeúntes. Porén, o Grupo Municipal do BNG xa presentou un rogo nese sentido no pleno celebrado o 7 de marzo de 2024, sen que até o momento fose atendida esta demanda. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG reitera o seguinte rogo: que o Goberno Municipal acometa as accións necesarias para que o muro da rúa Violetas deixe de significar unha ameaza para os veciños do barrio e se poda camiñar con seguridade sen ter que ir esquivando o feble balado de plástico. O barrio das Flores presenta numerosos problemas de accesibilidade. Este é o caso do edificio situado na rúa das Hortensias número 1. Como se ilustra nas fotos que se incorporan a este rogo, para acceder á entrada do edificio desde a Rúa das Hortensias ou a Avenida de Monelos é preciso subir unhas escaleiras, situación que o fai prácticamente inaccesível para unha persoa cunha discapacidade recoñecida do 92% residente nese edificio. Por ese motivo, presentou o 30 de decembro de 2022 un escrito no Rexistro do Concello da Coruña solicitando a colocación dunha rampla ou dun pequeno elevador de escada, coñecido como salvaescaleiras, para poder acceder ao edificio. Petición que foi reiterada en distintas ocasións. Esta cuestión motivou tamén a presentación de rogos orais por parte do Grupo Municipal do BNG que se expuxeron nas sesións plenarias celebradas o 11 de abril e 12 de setembro de 2024. Porén, desde aquela, a única resposta oficial que lle consta á persoa que presentou esta solicitude é un escrito con data de 3 de xuño de 2024 no que se lle informa por parte do Servizo de Infraestructuras que a solicitude se atopa en estudo por parte dos técnicos municipais para valorar a súa viabilidade. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG reitera o seguinte rogo:
que o Goberno local realice coa máxima celeridade as accións necesarias para que se dote dunha rampla ou dun pequeno elevador de escada o acceso ao edificio situado na Rúa Hortensias número 1 no barrio das Flores, co xeito de asegurar a accesibilidade ao devandito edificio. O Centro de Saúde de Mato Grande está situado a carón dun parque infantil moi concorrido pola existencia de centros escolares próximos. Este parque infantil, sito na confluencia da Rúa Sebastián Martínez Risco e Luis Quintás Goyanes, perdón, é que hai aquí un chorro de aire que case me fai estornudar, pido perdón. Este parque infantil, decía, sito na confluencia da Rúa Sebastián Martínez Risco e Luis Quintás Goyanes, carece de aseos e por ese motivo acotío moitos rapaces e rapazas acoden aos aseos do centro de saúde. Alén de que esta circunstancia altera o normal funcionamento do centro, o uso destes aseos por rapazas e rapaces non é o máis recomendável, pois nun centro de saúde sempre pode haber persoas portadoras de virus e outros axentes infecciosos. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG reitera o seguinte rogo xa formulado na sesión plenaria do pasado 11 de decembro, que o Goberno local, atendendo a demanda do persoal sanitario do centro de saúde, dé as instruccións oportunas para que se proceda a instalación de aseos, e inda que sexan aseos químicos ou portátiles, no Parque Infantil de Mato Grande. Perdón. No pleno do 7 de novembro de 2024, o Grupo Municipal do BNG deu lectura a un rogo no que se indicaba que o propietario dun local situado na Praza dos Chopos, no barrio das Flores, presentou en decembro de 2020 un escrito no Concello da Coruña dando conta dun problema detectado na conexión á rede de saneamento dos sumidoiros que dan servizo aos locais comerciais situados na devandita praza. Nese escrito, o cidadán solicitaba do Concello da Coruña que se desen as ordes oportunas para a solución do problema. Pasados máis de 6 anos desde a presentación dese escrito e case un ano e medio desde a exposición daquel rogo, o problema segue sen solucionarse. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG reitera o seguinte rogo: que o Goberno local dé as instruccións oportunas para examinar se existe un problema de conexión á rede de saneamento dos sumidoiros que dan servizo aos locais comerciais situados na Praza dos Chopos e dé a contestación á solicitude efectuada polo cidadán. En abril de 2023 reabríase o tráfico da Rúa Santander logo dunha reurbanización que procuraba a ampliación de beiras rúas, a colocación de lousas podotáctiles e de xardineiras. Como aconteceu en Santo André, algúns coches invadían as zonas verdes, así que o Goberno local instalou un valado para protexelas. Na céntrica rúa, púxoas de forxado e no barrio dos Mallos, de madeira, cun impacto estético moi negativo. Chama a atención a decisión de colocar semellante peche nas xardineiras da Rúa Santander, tendo en conta que no último pleno aprobamos unha reforma do catálogo do Pexón para precisamente aumentar o recoñecemento do pequeno ensanche dos Mallos, incluído un inmóvel nesta Rúa Santander. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local mude o tipo de proteccións das xardineiras da Rúa Santander por outras que estéticamente sexan máis armónicas e realmente concorden coa protección urbanística que se lle está a dar ao pequeno ensanche dos Mallos e tamén evitando a distinción ou discriminación entre barrios de primeira e de segunda. En novembro de 2025, a alcaldesa Inés Rei, en calidade de presidenta do Padroado da Fundación Luis Seoane, anunciou a convocatoria dun novo concurso público para seleccionar a praza de dirección sustituta desta institución cultural da cidade. Posteriormente, no mes de decembro, a alcaldesa comunicou en Xunta de Goberno local e fora da orde do día a súa decisión de abandonar a presidencia deste padroado para delegala no concelleiro de Cultura, o señor Castro. A alcaldesa anunciábao sen previa comunicación ao padroado como resposta á polémica xerada na resolución do concurso anterior, despois de termos advertido deficiencias no proceso do concurso, tanto desde o BNG como desde diferentes sectores culturais, relativas á falta de transparencia e ausencia de garantías dos principios de equidade e mérito, ao tempo que reclamábamos unha rectificación que viñese acompañada dun compromiso real coas boas prácticas e a transparencia.
No pleno de febreiro realizamos desde o BNG un rogo oral solicitando actuacións urxentes ao Goberno local en relación á convocatoria do padroado da Fundación Luis Seoane. A resposta chegou en forma de convocatoria de reunión para o 30 de marzo, a que se sucedeu unha nova comunicación o 26 de marzo anulándoa e adiándoa sine die. Desde logo, para o Grupo Municipal do BNG non é así como se coida do legado de Luis Seoane, un dos grandes tesouros culturais da cidade, nin como se terma do prestixio da fundación que leva o seu nome. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal convoque de urxencia o padroado da Fundación Luis Seoane para aprobar as bases do novo concurso comprometido, así como as contas do ano 2025 e o plan de traballo e orzamento correspondente ao 2026. Remataron, moitas grazas. Un par de cuestións por operatividade para que, digo, por si non se volven repetir os rogos pleno tras pleno. O rogo relativo á Rúa das Hortensias, no barrio das Flores, que facía o señor Jorquera, que pedía unha rampla, un pequeno elevador, é privativo e, polo tanto, é unha actuación que xa se comentou coa propia comunidade de propietarios que teñen eles que acometer, que nos non podemos actuar en espazo privativo. Igual de privativo que o do local na Praza dos Chopos, que presentara un escrito en decembro de 2020, efectivamente, que foi contestado no 21, un mes despois. E o que lle comentábamos a este propietario era que eran os propietarios dos locais os que tiñan as competencias en mantemento, limpeza e reparación, se fora necesario tamén, na rede interior e na acometida particular do saneamento. E para iso habería que pedir a licencia correspondente. A día de hoxe non consta que pedira esa licencia. Igual que co tema do muro da Rúa Violetas, que é un muro privado que hai 2 anos nos vallamos por petición de policía e por seguridade. Deuse traslado a urbanismo e requeriremos para que sexa reparado, pero en todo caso tocalles a eles. Das xardiñeiras da Rúa Santander, xa non o digo máis veces, pero son provisionais, por eso son de madeira. En canto arraiguen as plantas, puxéronse así para que non se pisaran. Cando arraiguen ou cando empecen a crecer, se retiran. E non temos pensado colocar valado de ningún tipo, nin ornamental, nin non ornamental. Entón, hai que esperar uns días. Hoxe pola mañá creo que un coche bateu contra unha delas e caeu media valla. Vaise repoñer, pero en todo caso, en poucas semanas estarán retiradas. Nada máis. Grazas ao BNG, turno do Partido Popular cos seus rogos. Grazas. Rogo oral relativo á accesibilidade do Concello da Coruña. O Grupo Municipal do Partido Popular realiza o seguinte rogo: o cambio do elevador da entrada que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeira de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. A instalación dun timbre na entrada accesible para usuarios en cadeira de rodas que permita avisar ao persoal correspondente. Facilitar a orientación nas salas no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Facilitar os desplazamentos dentro do recinto, así como os contidos e a información usando braille, audioguías e vídeos audiodescritos a aquelas persoas con discapacidade visual, e instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Rogo oral relativo a la convocatoria de la Comisión de Seguridad. La Comisión de Seguridad se constituyó el 10 de septiembre de 2019. Según lo descrito en la web municipal, ejercería las funciones previstas en el artículo 72 del Reglamento Orgánico Municipal en relación con los asuntos propios de esta área de gestión municipal, es decir, el estudio, informe o consulta de los asuntos que hayan de ser sometidos a decisión del Pleno, el seguimiento de la gestión del alcalde y su equipo de gobierno sin perjuicio del superior control y fiscalización que con carácter general le corresponde al Pleno y el desempeño de las competencias que el Pleno les delegue
delegue de acuerdo con lo dispuesto en la ley. Por este motivo, ruego que el Gobierno municipal convoque, de acuerdo con lo establecido en la normativa vigente, la Comisión de Seguridad con la que se pongan en práctica las funciones de estudio, consulta y seguimiento, además de otras relacionadas con la gestión del Gobierno municipal en materia de seguridad ciudadana, que se establecieron en 2019 y de las que nunca más se ha sabido durante estos 7 años de Gobierno. Nada más. Muchas gracias. El Grupo Municipal del Partido Popular formula el siguiente ruego oral relativo al mantenimiento en el barrio de Monte Alto. En la travesía de Colón número 2 del barrio de Monte Alto está situado un solar que se encuentra completamente abandonado, lo que supone un problema para los vecinos de la zona. Como puede verse en las fotos que se adjuntan, está cubierto de maleza, basura y madera, a pesar de que está al lado de casas habitadas y de la escuela infantil Luis Sioane. Esta misma situación ya la venían denunciando los vecinos desde el año 2022, hasta que finalmente en agosto del 2024 se produjo un incendio en el mismo, lo que obligó a desalojar algunas viviendas. Por ese motivo, ruego que el Gobierno municipal proceda a dar las órdenes oportunas para que se limpie la citada parcela antes de que vuelva a producirse otro incendio. Muchas gracias. Buenos días a todos. Ruego oral relativo al barrio del Castrillón. En la calle Antonio Ríos, a la altura de los números 67 y 69, la maleza impide el paso de los peatones por la acera y oculta un banco público dificultando su uso. Esta situación supone un problema de accesibilidad y mantenimiento del espacio público, como puede verse en la foto que se adjunta. Por eso ruego que el Gobierno municipal proceda a dar las órdenes oportunas para la limpieza de la zona. Ruego oral relativo al barrio del Castrillón. En la avenida de la Concordia, a la altura del número 184, se han colocado 2 contenedores delante de la terraza de un local de hostelería, lo que conlleva diversos inconvenientes a los clientes. Por este motivo, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta el siguiente ruego: que el Gobierno municipal proceda a dar las órdenes oportunas para proceder al cambio de ubicación de estos contenedores. Y por último, ruego oral también relativo al barrio de Castrillón. Las personas mayores del barrio vienen solicitando desde hace tiempo la colocación de un banco a la altura de la farmacia Sita en la avenida Casanova de Irís, número 49, sin que hasta el momento se haya atendido su demanda. Por este motivo, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta el siguiente ruego: que el Gobierno municipal proceda a dar las órdenes oportunas a la mayor brevedad posible para la colocación de un banco a la altura del número 49 en la avenida Casanova de Irís. Muchas gracias. Muchas gracias. Ruego oral relativo a la situación de los centros cívicos en el municipio. El Grupo Municipal del Partido Popular, en el pasado mes de febrero, solicitó en un ruego la reparación de manera inmediata y urgente de las salas donde se impartían diferentes cursos de cocina en diferentes centros cívicos, acompañado de un material gráfico. Ante el incumplimiento del Gobierno en el Rey, los usuarios continúan demandando la reparación de estos espacios en los que se imparten en ocasiones de forma no muy segura estos cursos de cocina. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta el siguiente ruego: que la alcaldesa solicite a los correspondientes servicios municipales responsables la reparación de manera inmediata y urgente de los centros cívicos, de los espacios en el que se dan estos cursos de cocina, para que estos espacios sean dignos y seguros. Ruego oral relativo a las escaleras mecánicas de San Agustín. Reiteradamente, en cada pleno o a lo largo de este mandato, o en muchos de ellos, hemos presentado un ruego oral a petición de los vecinos del barrio sobre la situación de las escaleras mecánicas de San Agustín, sin que hasta el momento el Gobierno municipal haya hecho nada para solucionarlo. Sí es cierto que se ha reparado de forma ocasionalmente y se han vuelto a averiar, con lo cual los vecinos siguen presentando numerosas quejas debido a las dificultades que tienen al encontrarse reiteradamente con estas escaleras mecánicas que unen la calle Plaza con Pío XII sin funcionar. Por lo que el Grupo Municipal del Partido Popular, una vez más, ruega a Rey que dé las instrucciones necesarias a los servicios municipales para la inmediata reparación de las escaleras mecánicas. Ruego oral relativo al abandono del mural de Leopoldo Novoa. El 23 de febrero se cumplieron 14 años del fallecimiento de Leopoldo Novoa,
uno de los artistas más relevantes de nuestra tierra. En A Coruña tenemos la suerte de tener una de sus obras más importantes, el mural de la cantera de Santa Margarita, que tampoco se libra del abandono y la desidia del gobierno municipal de Inés Rey, que poco o nada hace por conservar el patrimonio municipal de todos los coruñeses. Esto sucede también con edificios municipales, con esculturas, con fuentes ornamentales, con la muralla de la ciudad, etcétera, etcétera. La obra, ubicada en el lateral del Parque de Santa Margarita, en la avenida de Arteixo, es una obra monumental, concebida con materiales de obras recicladas y juega con texturas, colores y con la luz solar para crear una pieza única que une arte, historia, arquitectura y ciencia, convirtiéndose en una referencia artística local. Nada de esto resulta suficiente para evitar que a día de hoy esta obra emblemática se libre del abandono total y absoluto por parte del Ayuntamiento. La obra no tiene ni el más elemental de los mantenimientos, la invade la maleza, olvidada por quienes tendrían la responsabilidad de protegerla. Estamos hablando de un recurso cultural público que forma parte de la imagen y de la proyección de la ciudad. Es más que un mural y forma parte de nuestra memoria colectiva. El Grupo Municipal, dado el lamentable estado de deterioro y degradación en el que se encuentra debido a su abandono y al peligro que puede representar para los viandantes, plantea el siguiente ruego: que a la mayor brevedad posible Inés Rey encargue a los correspondientes servicios municipales la revisión, rehabilitación y reparación urgente de esta magnífica y singular obra, y que impulse la realización de los trabajos necesarios para evitar el deterioro y la degradación de esta valiosa obra de Leopoldo Novoa, de los años 90, que forma parte del patrimonio cultural de los coruñeses y que todos tenemos obligación de proteger y defender. Muchas gracias. El Grupo Municipal del Partido Popular formula el siguiente ruego oral relativo al mantenimiento de las aceras en el barrio de Los Rosales. En la calle Manuel Azaña, a la altura del número 62, la acera se encuentra en mal estado, impidiendo el paso normal de los peatones, pudiendo ocasionar caídas por el estado en que se encuentra. Esta situación supone un problema de accesibilidad y mantenimiento del espacio público, como puede verse en las fotos. Por tal motivo, ruego que el Gobierno municipal proceda a dar las órdenes oportunas para la reparación de la mencionada acera. Ruego oral relativo a la retirada del colchón abandonado frente al inmueble sito en la calle Colombia 1719. Hemos recibido quejas por los vecinos del citado inmueble, debido a que han llamado en varias ocasiones al 010 y al 092, sin que haya tomado ninguna medida para su retirada. La presencia del colchón frente a este inmueble genera intranquilidad entre los vecinos, sobre todo personas mayores y niños, debido a que las personas que lo han depositado en el lugar lo utilizan no solo para pernoctar, sino también para otros menesteres, por ejemplo, para hacer sus necesidades, lo que provoca inseguridad por la posibilidad de que pueda haber un incendio y la insalubridad. Por todo ello, ruego que se retire el colchón del lugar con el fin de acabar con un problema que es un riesgo para la integridad y la seguridad de los vecinos del barrio de Lavañou. Nada más y muchas gracias. Remataron. Grazas. Grazas ao Grupo Popular, comenzando polo último dos rogos que facía a señora Prieto. Non se ve moi ben porque está en blanco e negro, pero o colchón foi retirado antes da presentación do rogo. Tamén a parcela a que facía referencia a señora No, tamén están en blanco e negro, pero bueno, está a parcela de Monte Alto xa limpa, unha parcela privada. O banco, a altura do número 49 de Casa Nova de Irís, está colocado xa, e tamén outro dos rogos que facía a señora Fariñas relativo ao barrio do Castrillón dunha beira rúa, tamén comentarlle que está desbrozada e limpa desde finais de marzo, que é unha parcela privada, pero que foi requerido para a súa limpeza. Por último, aínda que me dá certo rubor ter que facer esta explicación,
Pois, señora Catalán, simplemente comentarlle que non se vai a convocar a Comisión de Seguridade toda vez que a Comisión de Seguridade non existe. Voulle explicar. A Comisión de Seguridade créase efectivamente o 10 de setembro do ano 2019. E como vostede non sabe, pero debería saber, as comisións que se acorda crear nos acordos organizativos do Pleno para os distintos mandatos duran o que dura ese mandato. Polo tanto, esa comisión deixou de existir no ano 2023. Actualmente temos 8 máis 4, que son 8 ordinarias e 4 especiais. Co seu voto, señora Catalán, por si non a recorda, lembrolle, mire, está a Comisión de Portavoces, a Comisión de Economía e Facenda, que fai tamén de Comisión Especial de Contas, a Comisión de Honras e Distincións, a Comisión de Suxestións e Reclamacións, a Comisión de Transparencia, a Comisión de Mobilidade, a Comisión de Benestar Social e a Comisión de Fomento e Promoción da Cidade. Isto nas ordinarias. E despois as especiais son 4. A Comisión da Fachada Marítima, a Comisión da Área Metropolitana, a Comisión de Bibliotecas e a Comisión de Axenda Urbana. E esas son as que valen para o mandato 23-27. Digo, porque si do 27 ao 31, por exemplo, decae a Comisión de Axenda Urbana, pois, se sigue vostede sentada aí, non veña a pedir que se convoque, porque únicamente vai a durar ata xuño do ano que ven. Simplemente, a modo de aclaración, digo, son os mínimos da normativa aplicable. Ata aquí o pleno ordinario. Moitísimas grazas a todos e a todas. Pasamos aos escanos cidadáns. Poden ausentarse o señor secretario xeral e o señor interventor xeral, que teñan moi bo día. Señor Méndez Campos, pode pasar en primeiro lugar ao escano cidadán. Teño o señor Méndez primeiro, pero bueno, se queren, cambiamos a orde. Non, señor Méndez. Moi bo día, don José Luis, un gusto velo de novo neste pleno, neste escano cidadán, esta vez para falar das terrazas. Así que, como sabe, pois eu doulle ao botón dos 3 minutos, aínda que podemos estender un pouquiño máis, despois vai contestar, neste caso, a concelleira encargada dese tema, que Noemí Díaz. Así que, cando queira, ten a palabra. En el Ayuntamiento de San Sebastián, en el mes de julio, las terrazas tienen que estar recogidas durante la semana a las 23 horas, mientras que en Coruña la nueva ordenanza de terrazas indica la retirada a las 3 de la madrugada. En el Ayuntamiento de Bilbao, la hora de recogida en el mes de julio es a las 23:30 horas. Hasta 4 horas se alarga el horario de terrazas en Coruña en verano. Entre los meses de octubre a mayo, en San Sebastián, la hora de recogida durante la semana es las 22:30. En Bilbao también a las 22:30, mientras que en Coruña es a las 12:30 de la madrugada. El horario de recogida en Coruña se alarga en 2 horas en invierno y hasta 4 horas en verano. Por otra parte, el decreto del Gobierno del País Vasco del 2019 permite y limita a los ayuntamientos a extender en 2 horas la hora de cierre de la hostelería en un máximo de 15 días al año. En Coruña, el año pasado, el ayuntamiento permitió a la hostelería cerrar 2 horas más tarde, nada menos que en 52 días. Estamos hablando de 3 ciudades del norte de España con sociedades muy similares, ciudades trabajadoras, con climas muy similares, amantes del ocio y la buena cocina. Y lo que es muy importante, también con el ocio nocturno incrustado en sus zonas residenciales. Entonces, ¿por qué la diferencia en los horarios? ¿Por qué han reconocido en el País Vasco que el ruido nocturno en las calles es un peligro para la salud física y mental de los vecinos? Quizás sean sociedades socialmente más desarrolladas, más responsables, más europeas, y con ello los políticos que las dirigen. Viendo estas diferencias, a uno le da la impresión de que este ayuntamiento quiere convertir a Coruña en un tipo de Magaluf o Lloret de Mar, para que vengan los británicos a emborracharse, en la capital de la Mancha nocturna del norte de España. Claro está, a coste de la salud de sus vecinos.
San Sebastián tiene más y mejor turismo que Coruña y Bilbao otro tanto. Sin embargo, ellos no han visto la necesidad de autorizar el ruido en la calle hasta las 3 de la madrugada, como pretende este ayuntamiento. En Coruña tenemos 3 ordenanzas que demuestran lo absurdo de la situación. Primero, la ley europea y local indica que el ayuntamiento prohíbe y consecuentemente impedirá las concentraciones de personas en la vía pública que alteren la normal convivencia ciudadana, que perturben el derecho de las personas al descanso nocturno entre las 10 de la noche y las 8 de la mañana. Segundo, tenemos una segunda ordenanza que prohíbe el consumo de bebidas en el exterior de los locales para evitar la molestia a los vecinos y que teóricamente se aplica a las 23 horas de la noche. Digo teóricamente porque en zonas del Orzán el 80% de la gente está bebiendo de pie en el exterior hasta el horario de cierre de los locales. Y tercero, con ánimo de proteger el derecho al descanso nocturno, las ordenanzas obligan a todos los bares y cafeterías a desarrollar su actividad nocturna con un nivel elevado de insonorización, con las puertas y ventanas del establecimiento cerradas. Sin embargo, sí que se permite la aglomeración de 200 personas en las terrazas del exterior hasta las 3 de la madrugada, siempre y cuando estén sentadas. No hay insonorización, no hay puertas y no hay ventanas. ¿En qué quedamos? ¿Hasta qué hora se puede generar ruido en la calle? ¿En qué cabeza cabe que las personas hacen menos ruido si están sentadas que si están de pie? El sonómetro instalado por el Ayuntamiento en la Plaza José Seller indica una media de 80 decibelios a las 2 de la madrugada, con picos de hasta 85 decibelios. Esto, a nivel de percepción acústica, multiplica por 10 lo que permite la ley europea y estatal en horario nocturno en una zona residencial. Todo con gente perfectamente sentada y con un comportamiento cívico, pero hablando alto, discutiendo y gritando entre mesas. La plaza de Fuente Luisa tiene un nivel de ruido similar, con los 4 bares que hay en ese pequeño espacio, y no digamos ya la Perillana y la Corbelana. Las terrazas son ruidosas. Aunque solo sean 10 personas en las calles y plazas estrechas del centro de Coruña, se genera un nivel de ruido que molesta a los vecinos. Y no digamos ya a los vecinos que viven en zona PEPRI, a los que no se les permite cambiar las ventanas por algo más moderno e insonorizante. Es que además, si la mayor parte del negocio de las terrazas lo hacen a una hora prudente y no a las horas tardías de madrugada que pretende este ayuntamiento, ¿para qué extender los horarios de una forma tan bestial si el mayor porcentaje de negocio ya está hecho mucho antes? Desde la agrupación de vecinos del Orzán consideramos los horarios propuestos como anacrónicos o, como he oído aquí, son propios de otros tiempos. Son poco solidarios y dañinos para los vecinos del centro de Coruña. Señora alcaldesa, solicitamos un horario de terrazas como en las ciudades ejemplares como San Sebastián y Bilbao. Moitas grazas, señor Méndez. Turno de resposta do Goberno. Señora Díaz. Sí, gracias, señor Méndez, por todas las aportaciones. Sé que saben que en este momento la ordenanza de terrazas está en aprobación inicial, se ha abierto un proceso de participación pública. Tengo constancia que han presentado ya alegaciones y bueno, simplemente por resumir, esta ordenanza es fruto de, pues, precisamente del diálogo con la ciudadanía, con vecinos y vecinas, con asociaciones, con entidades. Bueno, señor Méndez, en este momento, como está abierto a participación, a esas alegaciones se analizarán todas las sensibilidades. Hay que decir que, precisamente, yo lo he dicho aquí, en este salón de plenos, es muy difícil satisfacer todas las peticiones, es muy difícil satisfacer todas las sensibilidades, por no decir que es imposible, es imposible. Hacemos lo posible, precisamente por satisfacerlas, pero la realidad es que va a incomodar, aunque sea un poco, tanto a vecinos como a hosteleros. Esa es la realidad. Entonces, bueno, nos trae de ejemplo las ordenanzas de San Sebastián y de Bilbao, y desde el Servicio de Ocupación de Dominio Público se han analizado esas ordenanzas y muchas otras ordenanzas, porque por qué no decirlo, de todo lo bueno se aprende y aquello que funciona, pues se trae para aquí, ¿no? Y por otra parte, usted habla de algunas plazas, porque en esta ordenanza que tenemos en aprobación inicial hay una diferencia con respecto a la anterior, y es que en las terrazas situadas en zonas ZAS, CEPAE y CEP
hay un horario diferenciado, que por ejemplo, usted que hablaba de ejemplos de horario, entre julio y agosto, de domingo a jueves, hay 1 hora menos con respecto al horario ordinario de terrazas de toda la ciudad. O sea, sí hay una diferenciación, pero la diferencia que usted me dice es que, claro, las plazas José Seller o Cormelana no están incluidas en estas zonas ZAS. Eso sería un proceso diferente. Yo sé que en sus alegaciones proponen que se incluya, pero para esta ordenanza hemos cogido los planos existentes de zonas ZAS. Entonces sería una actuación distinta que se llevaría desde la Consellería de Medio Ambiente, que en su momento estas plazas no cumplían con los requisitos necesarios, pero todo se puede volver a estudiar, todo se puede volver a analizar para ver si se puede remodelar esos mapas. Creo que están con el plan de acción contra el ruido, así que entiendo que se puede volver a estudiar. Así que, bueno, simplemente decir que sus alegaciones, tanto las que han presentado por escrito como que lo que han comentado ahora, pues serán analizadas, pero sobre todo que tengan en cuenta que, como digo, es prácticamente imposible satisfacer todas las sensibilidades y que en ese proceso estamos y hemos estado hasta este momento. Así que muchas gracias. Moitas grazas, señor Méndez. Que teña bo día, que teña boa tarde. Damos paso agora a dona Eva María Varela Fuentes, que ven ao escano cidadán en representación da Asociación de Veciños Os Anxos. Señora Varela, igual que o seu compañeiro, ten 3 minutos, aínda que somos laxos. Pode sair, señor San Claudio. E despois xa lle contesta dende o Goberno. Benvida, por suposto, a este pleno do Concello. No sé si se escucha, sí. Bueno, es Asociación de Vecinos Martinete, Os Anxos. Vale, buenas tardes. Ante todo, pedir disculpas porque con toda la educación del mundo queremos empezar con una cuestión. Ya que se nos nombra a los vecinos del Martinete continuamente y no poder contestar por el mismo medio, no es justo. Así que, dicho esto, desde la Asociación de Vecinos del Martinete queremos expresar nuestra indignación ante las palabras de la señora Susana Catalán en el último pleno. Nos quedamos estupefactos cuando esta señora refiere a que los vecinos del Martinete no entendemos cómo se han podido gastar 800.000 euros para tirar un edificio. Esta frase, para la gente que no vive en la zona, es de una falta de humanidad tremenda, pero viniendo de una pseudo vecina lo es aún más, porque aunque desde su tribuna superior no se escuchaban los llantos, amenazas y petardazos, sí llamó en su día preguntando qué ocurría y se lo contamos. Pues nos planteamos los vecinos qué problema hubo en este tiempo. Si pudo perder nuestros teléfonos para preguntarnos qué nos parecía este gasto, según usted, excesivo. ¿Usted sabe lo que es salir de casa para tirar la basura? ¿Coger el autobús? ¿O que nuestros hijos puedan hacer eso? Pues los vecinos del Martinete también queríamos saberlo. ¿Cuánto vale eso? ¿La vida para usted cuánto vale? Pues nosotros creemos que infinitamente más que dinero. Haga el favor de no nombrarnos más aquí o en la prensa, porque estamos cansados de que al final la información no llegue a quien tiene que llegar, que es al consistorio. Nos hacen perder el tiempo y ese no es nuestro trabajo. No podemos estar siempre aclarando lo que ustedes dicen que queremos o dicen que decimos. No nos hacen ningún favor. Lo único que nos produce es dolor. Preocúpense de hablar con nosotros, de que tengamos ese solar tan caro, en él el parque que necesitamos, en Luis Peñanovo, preguntando cómo va el tema, que se nos informe puntualmente de ello. Las aceras que son intransitables y llevan rotas 30 años. Los tramos sin acera ni iluminación del Martinete al Marineda, porque en bus es un recorrido de 1 hora. Hay que coger 2 autobuses, pero andando son 10 minutos y de noche es impensable ir. Y pregúntenos también por la DP 512, que es un punto negro donde llevamos pidiendo meses un paso de peatones elevado y la única proposición que se hace a expensas de los vecinos, como siempre, es reducir un carril y aislarnos, cosa que tampoco se nos consultó y se ha sacado en pleno como propuesta nuestra. ¿Por qué no hablamos de cómo se va a solucionar el tema del narcobúnker de la carretera que va a Someso? Que hasta la luz se la pagamos todos y no se hace nada. Hemos puesto varias quejas, no hay forma. Recogen las cundas a los clientes en nuestro barrio. Cada día es más peligroso. Llamamos a la policía con datos a matrículas y nos cuesta que vengan o no nos cogen. Hoy mismo por la mañana he estado trasladando matrículas y datos a la policía in situ y ese no es nuestro trabajo.
tomen nota, unos y otras, de lo que los vecinos necesitamos y nos merecemos. Sé que tenemos comprometidas reuniones con el Gobierno y esperemos que sean pronto. Entiendan que lo que no vamos a hacer es recoger firmas todos los días por el simple hecho de que nos ignoran y, en cambio, ver cómo personas que no viven en el Martinete toman decisiones sobre lo que necesitamos o no. Vamos a seguir insistiendo en todas nuestras necesidades, pero lo vamos a hacer los vecinos. Los demás, si quieren, que se lleven nuestra estación de Bicicoruña. Bueno, esto ya lo han hecho. De hecho, se la llevaron a otro punto que lo puede ver la señora desde su ventana. Muchas gracias por escucharnos. Señor Laje, tiene la palabra. Bueno, gracias, señora alcaldesa. Gracias, señora Varela. En primeiro lugar, manifestarlle o respeto por parte deste goberno municipal cara á asociación a que vostede representa e, polo tanto, aos veciños e veciñas do Martinete. Creo que non pode ser de outro xeito. Evidentemente, as asociacións de veciños e as persoas que ocupan responsabilidades nas mesmas fan reivindicacións, fan peticións e o goberno procura atendelas na medida das súas posibilidades. Creo que vostede e as veciñas e veciños do Martinete saben que a alcaldesa se comprometeu no seu día, dou a súa palabra e cumpriu. E cumpriu diante dunha actuación que, dende o ano 2007, era un esqueleto que non se rematara e que creou un foco que prefiro non describir con palabras grosas, pero, desde logo, o nivel de inquietude, de desesperación, e solo estar cos veciños e cas veciñas que estivemos en varias ocasións e ver o que estaban vivindo, creo que calquera goberno con sensibilidade debería de ter feito o que fixemos nós. Non creo que se fixera nada extraordinario, pero sí se respondeu a aquilo que demandaban os veciños. Eu o puxen de exemplo neste pleno que non sempre se pode atender todo no mesmo ano e ao mesmo tempo en todos os sitios. Pero sí é certo que cando se nos trasladan reivindicacións se estudian e se lle procuran dar respostas. Vostede acaba de poñer agora aquí de manifesto unha serie de demandas que estudiaremos. De algunhas xa temos falado, noutras se está traballando. Somos conscientes de que algunhas son difíciles e complexas, pero o que vai a ter sempre, pola nosa parte, é respeto, que eu creo que iso é o primeiro, respeto ás veciñas e aos veciños do Martinete. Eso non significa que sempre teñamos que estar de acordo. O máis fácil, dende a función pública, será dicirlle a todo o mundo que sí e darlle palmadas na espalda. Un goberno con liderazgo, como de Inés Rei, o que fai é escoitar, estudiar e planificar as respostas. Neste caso, non falamos de palabras vacías, falamos de feitos. Se dou unha palabra e se cumpriu, e seguimos esa folla de ruta. Polo tanto, agradecerlle as súas propostas, tamén as críticas, das cales se aprende. Nós non esperamos que nos den parabéns, si que se sexa xusto, que se sexa capaz de entender e de escoitar, e facelo nas dúas direccións. Polo tanto, o que lle podo decir é que ao longo deste ano 2026 os diferentes membros do goberno municipal e tamén a propia alcaldesa volverán a estar no Martinete como se estivo no ano 25, como se estivo no ano 24 e como se estivo no ano 23. Porque fronte a unha forma de entender a función pública hai outras. E a nosa, sabendo que non somos perfectos e que temos errores como calquera ser humano, pois sempre manifestarlle preocupación, disposición ao entendemento e a atender, e sabe que non só ten a man tendida pola nosa parte, sino que faremos o que poidamos boamente. Non lle quero facer compromisos porque daquela estaría facendo aquilo que creo que non se debe de facer, pero o maior compromiso que pode ter é que vostedes son a quen escoitamos, os representantes do Martinete. E, polo tanto, cando alguén fala en nome dese barrio, nós sabemos perfectamente cales son as persoas que se dirixen a este concello e, por certo, que non o fan hoxe, que o levan facendo ao longo dos últimos anos dunha maneira moi ordenada e eu creo que con un diálogo que ten sido fructífero. Máximo respeto e máxima consideración. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas, señora Varela, pola súa intervención. Agora sí, rematamos, que teñan boa tarde.